un vehículo? Nada, ainda non despertastes, polo que vexo. A ver, algún voluntario, veña, que me diga unha cifra, un porcentaxe. Non sei, eu falando do meu caso, hora e media ao día. Vale. No tempo de vida útil, canto suporía eso o teu coche? Un 50%, por exemplo? Bueno, pois a realidade é que o tempo medio de uso dun vehículo privado é un 3% do tempo. Non somos conscientes moitas veces de temos unha necesidade que é movernos e por eso temos un vehículo, pero do pouco que utilizamos. O máis normal é que collamos o coche pola mañán, levemos os nenos ao cole ou vayamos a traballar, o coche se quede aparcado durante as 8 horas da xornada laboral e volvamos de novo a collelo para, como moito, parar a facer a compra e volver a casa. Isto significa que soamente estamos usando o vehículo privado un 3% do tempo. Co que isto supón, facemos unha inversión nun coche que se devalúa dende o momento en que sae do concesionario e moitas veces non pensamos nos costes, ademais de mantemento e demais que supón ter un vehículo e no pouco uso que lle damos. Bueno, pois Movify, como vos decía, nace dunha realidade que son os problemas de mobilidade que temos en todas as zonas de España, pero especialmente en Galicia, pola dispersión que temos. Moitas veces ter un vehículo privado, como vos decía, ten un coste moi elevado, a veces cada vez máis difícil de asumir. Sei que algúns sodes vendedores e me queredes lapidar, pero bueno, a realidade é que ter un vehículo en propiedade de media nos costa entre 800 e 1.200 euros ao mes. Non é que non queramos que vendades coches, simplemente somos unha alternativa a esa mobilidade. Despois, bueno, en Galicia, en concreto, a falta de transporte público en moitas zonas de frecuencia, ademais, é algo moi común. As empresas de aluguer prestan servicios nas grandes cidades, pero con uns horarios e con unhas trabas, que a veces non é sinxelo de alugar un vehículo, e ademais, bueno, pois agora se suma a temática da zona de baixas emisións, que precisamente, pois por eso estamos aquí tamén, para fomentar unha mobilidade máis sostible. E, pois un pouquiño por isto naceu Movify. Nace en Ourense, para dar solución pois a usuarios con novas necesidades de mobilidade, a empresas que moitas veces se ven obligadas a facer un renting ou varios rentings, incluso a administración pública, para poder desplazar os seus traballadores, ou incluso pagan os traballadores o quilómetros en que eso cubra todo o risco que ten ir a traballar ou realizar traballos no teu vehículo particular. Entonces é unha solución tamén para este tipo de empresas e turistas que nos visitan, que chegan a distintos puntos e que queren coñecer Galicia. Cal é a nosa solución? Bueno, nos desarrollamos unha plataforma digital, ofrecemos aluguer 100% online, pagando solamente polo que se precise. Se o teu desplazamento é puntual e corto, pagas únicamente polos kilómetros que recorras. Isto é algo que nos diferencia de outras empresas de car sharing. Normalmente, cando alguén aluga un vehículo en modalidade de share, está pagando por tempo. Isto que fai é que dalle pastilla que me están cobrando. E nós o que tratamos de fomentar é unha mobilidade controlada, sostible e tamén segura. Por eso cobramos por os kilómetros que cada un recorra, non polo rápido que os recorran ou o lento que os recorran. E isto ata fai moi pouquiño solamente o facía Movify. Agora hai outra empresa, neste caso ubicada en Madrid, que, bueno, pois parece que comparte tamén parte deses valores e está introducindo tamén esta metodoloxía de pago por kilómetro. Como vos decía, desarrollamos unha plataforma, logo vos obligarei a que a descarguedes, un desarrollo propio, dende a cual, pois, con a aplicación, podedes ver onde están os vehículos,
en menos de 3 minutos podedes ter un vehículo alugado. Isto significa que se evitan as colas nunha oficina e que se necesito un coche ás 3 da mañán polo que sexa e o teño cerca, vou, abro e o alquilo. Logo verémolo tamén. E dispomos dunha flota de vehículos híbridos e eléctricos, que aquí se nos comeu o eléctrico porque é a última incorporación que temos na flota. Todos os nosos vehículos están sensorizados, sabemos en cada momento as revolucións ás que está circulando o vehículo, onde está o vehículo, como leva o usuario o pé no acelerador, se unha porta está aberta, se viaxa co cinturón, se non viaxa. Para nós isto é moi importante, sobre todo polo que vos comentaba, para poder garantizar a seguridade e tamén para poder premiar aos conductores que fagan un bo uso dos nosos vehículos. Como vos dicía, íbamos a obligar a descargar a aplicación, aquí tedelo lo QR, bueno, simplemente vou a facervos unha pequeniña demostración de dende aí non o vades a ver, o que sí que vades a ver é o rápido que é alquilar o coche e como o abrimos, o mellor que mentras vos descarguedes a aplicación para que logo vos mesmos o poidades probar. Realmente eu busco no mapa o vehículo, selecciono o vehículo que vou alquilar, neste caso sería este Peugeot, móstrame onde está ubicado, pincharía en abrir portas e o vehículo está alugado e aberto, como podedes comprobar. Arranco, fago a viaxe que precise, podo facer as paradas que queira durante a miña viaxe, podo alquilalo, agora veremos en detalle, en función das necesidades do meu viaxe, por horas, por días, ou incluso por meses, se fose necesario, tamén temos esa alternativa, e incluso teño a posibilidade de transferir o alquiler a outra persoa. Podemos viaxar 3 persoas nun mesmo traxecto, unha quédase en Portonovo, outra continúa ata Vilalonga e outra finaliza no Grove. O que conduce ata Portonovo transfire o aluguer ata o que vai a Vilalonga, paga por ese traxecto, responsabilízase do vehículo e o que viaxa dende Vilalonga ao Grove o mesmo, de tal xeito que sempre cada conductor ten o control sobre o vehículo e paga polo viaxe que realizou. E, bueno, todo isto ven para explicarvos que é Movify. Movify está pensado como unha solución de mobilidade flexible, apostamos moito pola sostibilidade, por accesibilidade e porque as nosas tarifas sexan económicas e se adapten ás necesidades dos distintos tipos de clientes que temos. Non soamente unha aplicación, non soamente vendemos car sharing ou rentacar, senón que pretendemos ser unha alternativa de mobilidade en toda a comunidade. Isto implica poder ir incorporando novos servicios que facemos constantemente, como pode ser, por exemplo, a petición dun taxi, que poidas solicitar tamén un taxi a través da nosa aplicación. Por qué? Porque eu un día quero coller un coche porque o preciso e vou con tempo, outro día vou a unha reunión e quero coller un taxi para que me deixe na porta, ou simplemente funme a unha cena, fun en Movify, pero quero volver porque tomei unhas copas de máis e non podo conducir e podo coller un taxi. Quen di un taxi, di un autobús ou calquer outro medio de transporte. Somos tamén axencia de viaxe, precisamente porque creemos na riqueza turística e cultural que temos en Galicia e dentro da nosa aplicación pois tamén se poden disfrutar de experiencias, rutas e recomendacións que se poden realizar en Movify ou en vehículo personal. Como vos dicía, nacemos en Ourense a principios do 2023 con unha flota moi pequeniña, foi unha proba piloto, todo o mundo cando falábamos de que estábamos iniciando un car sharing en Ourense nos decían un car sharing en Ourense, en Galicia, pero estáis seguros?
Seguro que moitos de vós tamén o estades pensando. Estes están colgados porque quen vai alquilar un coche por horas ou por kilómetros? Bueno, a realidade é que arrancamos cunha flota de 10 vehículos e agora mesmo estamos en 89 e esperamos rematar este ano, o veremos logo, en máis de 140 vehículos. Ourense é o noso laboratorio, de feito, lanzouse a opción de aluguer por días pensando que en Ourense igual o turista que nos visita sí que alquila o coche por kilómetro para visitar a Ribeira Sacra, para irse a Rías Baixas e demais, pero o cidadán de a pé probablemente non o empregue. E nós mesmos nos levamos unha sorpresa, porque o principal usuario é o cidadán de a pé. Normalmente a xente tamén nos suele decir, bueno, isto é para xente nova. Error, tampouco. A media de idade dos nosos usuarios está entre 45 e 50 anos. E, de feito, un dos primeiros usuarios que, unha vez facendo a presentación do proxecto, nos atopamos, tiña 85 anos e nos parou para darnos a noraboa porque había probado o proxecto, había lido todas as condicións e lle parecía increíble o fácil que era poder empregar este servicio. Co cual, cando alguén nos decía, pero ides montar un car sharing en Galicia? Sí, porque en Galicia tamén temos estradas, a xente móvese, temos semáforos, sabemos conducir e, afortunadamente, pois non somos menos ni máis que ninguén. De Ourense demos o salto a Coruña, en Coruña chegamos no 2024, no 2025 abrimos Santiago, en Santiago fixose unha aposta moi importante por o vehículo eléctrico. A dificultade coa que nos atopamos é que cada cidade, que cada concello ten a súa propia normativa en cuanto a mobilidade, a estacionamento. Isto fai que teñamos que ir porta a porta e que a veces non sexa tan sinxelo, non? Hai moitos clientes que chaman e din é que, por que non podo deixar o coche en zona azul? Bueno, mire, é que é unha normativa do Concello, estamos traballando con elo, e por que en Santiago si podo facelo? Pois porque Santiago ten outra normativa distinta. Entonces, é moi importante para nós tamén o apoio da Administración, sobre todo en cuanto a que entendan que isto é unha nova alternativa de mobilidade. Non sei se o sabedes, pero un vehículo de car sharing retira entre 12 e 16 vehículos da circulación privados. Isto é algo moi importante a ter en conta, sobre todo agora que cada vez están máis implementadas as zonas de baixas emisións. E isto non o dice Movify, é un estudio da Unión Europea. E, en Ourense temos tamén as principais vilas. No medio de todo este tinglao nos surdiu unha necesidade que era os peregrinos arrancan o camiño en Sarria, normalmente chegan a Santiago, chegan a Ourense, ou ven en avión, ou ven en tren, ou ven no seu propio coche, pero non teñen como chegar a Sarria. Se van no seu coche, o coche non pode quedar en Sarria, porque cando cheguen a Santiago precisano, e se chegan en avión ou chegan en outro medio de transporte, complícaselle moito chegar. Entonces, debido a esta demanda e a esta petición, pois abrimos Punto Movify en Sarria. A verdade, ten sido un éxito porque a xente ten esa posibilidade de chegar a Santiago, a Coruña, a Ourense, coller un coche e deixalo en Sarria. Algo que nos diferencia tamén de outras empresas, especialmente dun rentacar, é que é posible alugar un vehículo en Ourense e deixalo en Sarria ou en Coruña, sempre que sexa unha zona Movify, sen ningún coste a maiores. Non hai un coste por finalizar en outra zona distinta de onde se iniciou. E agora, recentemente, temos unha aposta na Costa da Morte, en concreto co faro de Finisterre. Ocurre un pouco mesmo que en Sarria, pero á inversa. Os peregrinos chegan a Finisterre e teñen que retornar a Santiago normalmente. E, é un proxecto piloto que arrancamos fai pouco máis dun mes e que a verdade tamén está funcionando moi ben. E como estamos en Sanxenxo, e Sanxenxo é Pontevedra,
pois poder estirarme das orellas e dicir por que aínda non estades en Pontevedra. Bueno, como vos decía, a nosa implantación sempre vai de xeito controlado. Poderíamos ter toda a zona de Galicia, tecnolóxicamente non temos ningunha limitación, o desarrollo noso é abrir unha zona son 5 minutos, pero o que sí que temos moi claro é que unha zona ten que levar parello servicio. Se eu deixo un vehículo nunha zona, non vou a dar servicio, porque se ti queres ir a traballar e contas que mañán pola mañán vas a ter un Mobify e cando saias non o tes, xa non vai ser a túa alternativa de mobilidade. Deste xeito, sempre que abrimos unha zona nova, se fai con uns mínimos de flota e con uns servicios para garantizar que si a xente xa poida moverse e que sexamos unha alternativa. Por tanto, o obxectivo deste 2026 é abrir Vigo e encantaríanos poder tamén cubrir algunha zona máis da provincia, non únicamente a cidade de Vigo. E, bueno, como vos decía, a nosa flota é 100% sostible, sempre traballamos con vehículo híbrido ou eléctrico, cada vez máis estamos facendo aposta por vehículo eléctrico. Moitas veces nos preguntan por que non máis eléctrico? Bueno, no caso de Mobify, pola infraestructura de carga. A infraestructura de carga en Galicia todavía é moi deficiente. E iso a nos supón un problema logístico. Ao final, a xente non pode quedar tirada sen ter onde cargar un vehículo. Afortunadamente, isto tamén está cambiando e, bueno, pois pouquiño a pouco, a medida que esa infraestructura se vai desarrollando, a nosa aposta é cada vez máis cara ao vehículo eléctrico. E creo que temos un vídeo, se podemos visualizalo. Bueno, como vos comentaba, arrancamos con esa pequeniña flota en 2023 de 10 vehículos. En 2024 triplicamos a flota. En 2025 cuadriplicamos a flota. E en 2026 xa me perdo de canto imos aumentar a flota en porcentaxe. Bueno, para nós é moi importante dar servicio. Xa vedes que temos distintas alternativas de vehículo, están pensadas para as distintas necesidades dos usuarios. Obviamente non ten a mesma necesidade unha familia que precisa desplazarse que unha persoa que viaxa soa moitas veces por traballo ou por ocio e bueno, pois por eso as distintas alternativas que temos de flota. Dentro dos servicios que ofrecemos dentro da plataforma, xa vos adiantei un pouquiño antes, temos a modalidade de aluguer, tanto en share por kilómetros como en rent por días. Temos servicios adaptados ás necesidades de concellos, de administracións públicas e tamén de empresas, e algún novo que vos adiantarei un pouquiño máis adiante. Estamos traballando a través da parte de axencia de viaxes na posibilidade de que todas as transaccións se poidan realizar a través da aplicación nos establecementos adheridos a Mobify. Se vas a comer a un restaurante, se te vas a aloxar nun hotel, xa poidas facer toda a xestión dende a propia aplicación. E, bueno, a publicidade tamén nos vehículos, que é outro dos medios que empregamos, algún xa circula por Galicia,
como promoción turística de concellos, de empresas e demais. Como vos decía, o desarrollo da aplicación en Oso, isto é algo que repito moito, pero é moi importante, está feito aquí en Galicia, e isto permítenos avanzar, crecer e resolver calquer necesidade que se presenta en un breve período de tempo. Agora mesmo, antes falábamos da sensorización dos vehículos, estáse traballando no desarrollo dunha gamificación para precisamente premiar aos vos conductores. O ter sensorizado o vehículo permítenos saber todo o comportamento dun conductor, entonces, se ti és un bo conductor, faz un bo uso do vehículo e, ademais, contribúes a reducir as emisións, pois a empresa Moify te vai a premiar con descontos, con un precio por kilómetro máis económico ou con distintas alternativas. E iso é no que estamos agora mesmo traballando a nivel desarrollo. As distintas modalidades de tarifas que vos comentaba, a tarifa Xer por kilómetro, pensada para desplazamentos pequenos, collo o coche, vou ao traballo, acabo, aparco, finalicei, non o vou a necesitar, me despreocupo. A tarifa Xarrent, xa vedes que somos moi orixinais, Xer, Rent, Xarrent. O Xarrent é unha mestura entre o Xer e o Rent. Está pensado para, quero irme un día á praia ou vou necesitar o vehículo durante o día para facer os meus recados, para o que sexa, pago únicamente unha cuota fixa polo uso desas horas, que poden ser 4, 8 ou 12 horas, e o precio por kilómetro está moito máis reducido. Tanto en Xer como en Xarrent, o combustible e a carga están incluídos, co cual non tendes que preocuparvos por canto me vai a costar repostar o vehículo. E logo temos a modalidade Rent, que é por días, como alquiler tradicional, con unha diferencia moi importante. A modalidade Rent permítenos deixarvos o vehículo na porta da casa, do traballo, donde vos queredes, cando solicitades a reserva, facturase cada 24 horas, co cual, se ti necesitas o coche ás 3 da mañán, non é preciso que vayas a unha oficina o día anterior, se cobren a parte proporcional do día anterior para coller o coche, máis os días de alquiler. Non, o coche valo ter estacionado na dirección indicada, e a hora señalada, se son as 3 da mañán ou as 3 da tarde, arranca o teu alquiler e é cando empeza a facturar. Que aporta Moify? Bueno, a mí sempre me gusta decir que obviamente somos unha empresa, pero nacemos con unha forte aposta por a nosa terra e porque non nos gusta que ninguén. Dábase moito a situación de que chegou o noso AVE a Ourense en concreto e a xente chegaba un sábado a mediodía e quería ir a visitar a Ribeira Sacra e realmente non tiña como facelo, porque non tiñan nin como alquilar un vehículo. Pero non solamente eso, a riqueza cultural e gastronómica que temos que dala a coñecer todavía máis e entonces temos unha aposta pola sostenibilidade ligada ao turismo. Somos tamén garantía de seguridade. Pode parecer que son coches tirados na calle que ocupan espacio, pero tal como vos decía antes, o que fan é retirar vehículos da vía pública que solamente se están usando o 3% da súa vida útil, recordade, ou incluso menos. Isto contribúe á reducción de atascos, de ruído, de contaminación e, ademais, a ter un parque móvil renovado. Os nosos coches teñen unha media de idade moi curta e tentamos sempre que sexan vehículos novos, que estén coidados, limpos, para que o uso que se faga deles sexa tamén con conciencia. Isto tamén supón un crecemento económico na zona donde se implanta, porque, ao final, como vos decía, Galicia é moi descentralizada e a veces non ter como chegar a un sitio significa que económicamente ese sitio teña unhas limitacións. Si lle facilitamos a xente que poida chegar
pois o potencial económico da zona sen dúbida vai a incrementarse. E logo, innovación. Eu non son a técnica da empresa, sei que vos sodes moi técnicos, entón non quero meterme a falar de temas técnicos o detalle, pero bueno, sí que vos podo garantizar que temos un equipo de I+D que constantemente están traballando na sensorización dos vehículos, existe unha enxeñería inversa, ao final, como podedes ver, normalmente as compañías de car sharing traballan sempre cos mesmos modelos de vehículos ou coas mesmas marcas de vehículos. Eso simplifica moito a hora de facer as lecturas de máis dos viaxes. Movify non, Movify temos unha flota, queremos que o importante é adaptarnos ás necesidades dos nosos clientes e iso require tamén un esforzo superior porque, como ben saberedes, pois cada vehículo ten o seu tranquillo, por decirlo de algún xeito. E, bueno, e é un servicio innovador tamén nunha comunidade na que, pois a veces, incluso coller un taxi nunha cidade como Santiago é un problema porque moitas veces non os hai. Bueno, un pouco resumindo o que é Movify dende que nacemos, temos registrados máis de 20.000 usuarios na nosa aplicación, máis de 16.000 alugueres, 1,5 millón de kilómetros recorridos, 37 voltas ao mundo en Movify, e temos eliminado 150 toneladas de CO2. Como vos decía, a nosa flota é unha flota que renovamos constantemente, ten de media 1,9 anos. Isto tamén é moi relevante para nós porque, bueno, valoramos moito a experiencia de usuario e que se senten nun coche que teña a última tecnoloxía e que lles garantice un viaxe cómodo. Falábamos antes do turismo, das novas vías que estamos a traballar na empresa. O ano pasado, 9 millóns de turistas chegaron a Galicia, 2 millóns fixeron nos aeroportos e 572.000 pasaron por estacións de ferrocarril. Isto levounos a que o sector turístico, especialmente, bueno, da man do clúster de turismo de Galicia, nos demandase unha solución adaptada a eles. Moitos deles teñen o turista, chega ao hotel como pode e logo quere moverse e non ten como facelo. E entonces, nesta liña, pois Movify tentou desarrollar unha solución específica para eles. Vámoslo ver primeiro en vídeo, o sinxelo que é, e logo vos explico un pouquiño como se desarrollou esta iniciativa. Ben, bueno, esta iniciativa é un desarrollo específico, como vos decía, pensado para establecementos turísticos, hotéis, restaurantes, distintos establecementos, a través da cual Movify pon a disposición dos establecementos 1, 2, 3, os vehículos que o establecemento determine que precisa, e ese vehículo está únicamente a disposición do establecemento e dos seus huéspedes. Non se ve na aplicación, non o pode alugar ninguén a título persoal, pero si se pode alugar directamente dende a recepción do hotel, lle asignan o vehículo ou a persoa que este hospedada ou que teña que este disfrutando dunha comida nun restaurante ou en calquer tipo de aloxamento pode facer uso do vehículo do mesmo xeito que calquer outro usuario, coa única diferencia de que ese vehículo volve novamente ao hotel. Que nos permite isto? Bueno, víamos no vídeo a Vila Termal de Laias Caldaria, en Ourense, se non o coñecedes, como boa ourensana, teño que
recomendarvos que o visitedes, que vos aloxedes e que disfrutedes duns días ali. Algo moi común era que a xente chegaba ao balneario no balneario unha semana metidos na piscina non se está. Non é a praia de Silgar, nin a Lanzada, e necesitan sair, visitar, coñecer, e tiñan que moverse. Neste hotel, por exemplo, teñen un vehículo, tres, neste caso, a disposición dos huéspedes, poden alugar, moverse e desplazarse do mesmo xeito. Da mesma maneira, o estamos facendo en Fisterra, co Faro, tal como vos comentaba antes. E isto ben promovido porque a demanda de mobilidade por parte dos turistas aumentou un 20%. Todavía ayer tiña un caso cercano dunha persoa que me chamaba, que estaba en Santiago e me decía, dime por favor onde hai un Movify con silla de bebé, que por certo tamén os temos con silla de bebé, están identificados na aplicación e cando é un REN se poden solicitar, porque estou en Santiago, non me recolle ningún taxi e vou a perder o tren e necesito irme para Ourense. Entonces, é moi importante sinalar isto, que estamos avanzando tecnolóxicamente moito, pero que non se nos olvide a demanda de mobilidade que temos e que existen solucións como Movify para dar cabida a todas estas necesidades. E falo demasiado, é a primeira hora, non quero saturarvos, estou rematando. Temos un vídeo onde se resume un pouquiño todo o que é Movify, sobre todo dende a parte humana, que é algo que tamén nos gusta moito destacar. Naceu dunha idea de dous amigos para dar unha solución a persoas que chegan a visitarnos, a persoas que viven aquí e que precisan moverse, e para nós as persoas sempre están no centro da empresa. Todas as solucións, atención ao cliente e demais, é algo que coidamos moito, temos un servicio 24 horas, 365 días do ano, para que se alguén ten algún problema con algún vehículo nos chame e dar solución. E, este vídeo resume un pouquiño toda esa parte que para nós é fundamental, xa que os coches non deixan de ser máquinas e aínda que apostamos moito pola idea do vehículo autónomo, aínda que ayer parece que nos puxeron os dentes largos dicindo que todavía vai para largo. Persoalmente, eu creo que non vai para tan largo, que chegará máis pronto do que pensamos, pero aínda así, dentro desos vehículos viaxarán persoas e haberá que garantizar a seguridade desas persoas. Entón, se nos podes poñer o vídeo. Xa rematou. Avanzar es saber coger impulso y mirar hacia adelante. Saber hacia dónde vamos y no olvidar de dónde venimos. Algunos dirán, no van a lograrlo, pero esto nos hará más fuertes. Hemos recorrido el camino más difícil, dejando a un lado las dificultades, que las hay, y disfrutando de aquello que nos ha hecho crecer. Porque lo único que no nos gusta de este viaje es que la vida corre muy deprisa. Y de repente, cuando creíamos saber lo que venía después, llega algo inesperado. Algo que nos hace avanzar.
Bueno, isto resume un pouquiño que Movify, como vos decía, é para todos. Non é unha solución pensada solamente para persoas nin xoves, nin... Eliminemos os estereotipos. O que me toca a min é invitarvos a que provedes o servicio, a que nos critiquedes, porque é o único xeito de que poidamos seguir avanzando e mellorando. Sei que vamos a abrir unha ronda de preguntas e, mientras o primeiro se anima a facela, a invasión de Movify tamén a fixemos. Non me avanza. Xa me bloquearon. Bueno, é un pequeno guiño no cartel que vos invadimos. Vale. Hola, bons días. Mira, eu quería plantexarche dúas cuestións. Por unha banda, como controlades que o que contrata os vosos servicios ten permiso de conducir ou ten puntos en vigor o mesmo? E por outro lado, que ocorre se lle dá un golpe a unha defensa ou se rasca un costado cunha parede ou que sexa, e chega ao seguinte cliente, se encontra o coche así, ou non o sabe, non o ve, entra e empeza a circular con ele. Vale, pois mira, a primeira pregunta, respóndoche que a primeira vez que te registras na aplicación é preciso pasar un proceso de rexistro e de validación, tanto da documentación, DNI, carne de conducir, como un rexistro biométrico da persoa que está registrándose. Con eso validamos que ten permiso de conducir, que ten DNI e que é o propietario desa documentación. O feito de ter puntos ou non puntos está recollido dentro das condicións de uso da empresa. É unha responsabilidade do conductor, o igual que se colle o coche privado non tendo puntos. Nós o que sí que temos que verificar é que teña a documentación en vigor no momento no que se rexistra. Se caduca, automáticamente se bloquea o usuario e ten que actualizala novamente. E con respecto aos daños do vehículo, tamén a propia aplicación, antes de iniciar a luguer e tamén ao finalizar, che permite notificar calquer daño que teña o vehículo. De tal xeito, unha vez antes de iniciar, notificalo o daño que ten, exímete de responsabilidade e cando finalizas o aluguer, podes notificar gráficamente sempre que o vehículo queda en perfectas condicións e tamén eximirte de que veña alguén e que se o vehículo está aparcado o golpe non sexa responsabilidade túa porque deixaches o vehículo ben estacionado e correctamente notificado. Hola, bons días. Eu quería preguntarte, falades de que o combustible ou a carga vai incluída, se aluga un coche, vamos a decir, por medio día, e o cliente sae e consume ese depósito? Ben, nos temos eso tamén automatizado. No caso dos vehículos eléctricos, neste momento temos un convenio con unha empresa distribuidora, con Repsol, estamos avanzando xa, ayer estivo aquí Zander, é outro dos distribuidores cos que estamos traballando e cada vez máis se van adherindo, de tal xeito que simplemente chegas, enchufas o vehículo, carga e automáticamente o cargo xa se nos fai a nós. No caso do repostaxe tamén traballamos con Repsol, con Wilet, enviamos un código QR no momento en que vas a facer o repostaxe e a través dese código tamén se efectúa o pago. Pero se, por exemplo, estamos falando dun vehículo eléctrico, me estás dicindo que a persoa tería que esperar o tempo de carga? Si está circulando co vehículo, obviamente sí. Se o deixa, si finaliza o aluguer e colle outro, non. Pero se ti estás circulando e fas un viaxe... Claro, pero se, por exemplo, eu collo un vehículo que acaba de deixar outra persoa coa batería, por exemplo... Nos temos un mínimo de batería no cual, se o vehículo está nese mínimo, automáticamente desaparece. O noso equipo de logística se encarga de ir a recargarlo, igual que de repostalos, do mesmo xeito. A única cuestión é a que ti collas un vehículo, fagas un viaxe largo e precises cargar. Entonces, se o teu viaxe en modalidade share, está incluído. Se en modalidade rent, non. No rent nos deixamos o vehículo co depósito cheo ou coa carga chea e o cliente ten que deixalo novamente co depósito cheo ou a carga chea. Perfecto, gracias.
A ver, que ao mellor xa dixeches. O sea, eu estou aí no medio do rural en Ourense, que eu son de Ourense. Podo chamar que me traiga un coche ali á leira. Sí. Porque me fai falta, porque teño que viaxar. Ou non teño taxi, non teño... No rural non hai transporte público. A todas horas, claro. Dentro das zonas moi fai, neste caso Ourense é zona moi fai, se tú fas unha solicitude en modalidade REN, nós levamos o coche á porta da leira, donde ti o precises. Ali che queda estacionado. Moi ben, gracias. Listo. Bueno, pois nada, deixo vos co noso guiño e agradecemento a poder explicar que moi fai neste congreso. Moitas gracias a todos. Temos o luxo de presentarvos unha maqueta feita por un docente dun centro do CIF Valentín Paz Andrade, e feita por un docente, Iván Riobó. Iván Riobó, se mo permitides, é un profesor que coñezo dende os seus anos como docente no CIF a Xunqueira. Preparou unha maqueta, eu coñezo, veu ao despacho que teño no CFR de Pontevedra, veu ali, oye, mira, que eu quería facer unha maqueta sobre un motor funcionando. Quería seccionalo todo para que os alumnos viran como funciona un motor. E dende aquela, pois, desarrollou maquetas de distintas índoles moi prácticas para o alumnado e moi didácticas para o profesorado. Hoxe presentamos unha nova maqueta que, evidentemente, está adaptada ás novas tecnoloxías, aos novos momentos de mobilidade, de vehículos eléctricos, híbridos. Non vos vou a desvelar máis sobre a maqueta, simplemente fixen esta introducción sobre un docente que emprega moitas horas, e veredes que o traballo pois é moi profesional. Cando queiras, Iván. Bueno, gracias, Ramón. Bueno, bons días a todos. Hoxe vou a explicarvos como fixemos para elaborar esta maqueta. Despois faremos unha pequeniña demostración de funcionamento, aínda que a demostración de funcionamento é algo que aquí, vale, é complicado por tema de tempos e é mellor facelo nun taller. Pero, bueno, arrancarémosla un momentiño e sacaremos un oscilograma, vale? Si non damos a cabo o oscilograma, por calquer detalle, xa teño guardado o oscilograma que onte, aí ás 8 da tarde, estábamos aí sacando algún oscilograma, vale? Vale, antes de nada o nombre, vale? De onde ven o nombre? Porque se denomina Hybrid 3, vale? Nun primeiro momento, a maqueta se iba a chamar, ou se chamou Hybrid ao cubo, vale? Despois, cando saíron a documentación relacionada con proxectos de innovación, no cal aparecían os proxectos premiados, como apareceu Hybrid 3, directamente, a partir dese momento, eu xa lle pasei a chamar Hybrid 3. Pero, bueno, ao principio era Hybrid ao cubo, vale? Cal é o motivo? Que nesta maqueta xuntamos tecnoloxía, vale,
dun fabricante que é Honda, que esa número 1 que temos aí, é un motor INMA que ten asociado, perdón, un motor de combustión que ten asociado un sistema, un motor eléctrico que Honda denomina INMA, que sería esta parte de aquí. Unido a este motor Honda temos un Transeixe de Toyota, este máis concretamente de Lexus, pero bueno, é a mesma tecnoloxía, o mesmo tipo de Transeixe. E por último, temos, bueno, co seu MG1 e MG2, que todos conocedes ao sistema de Lexus e de Toyota, que é o máis utilizado, é o máis estudiado desde fai moito tempo, porque xa levan desde o 95 traballando con este sistema. E despois, por último, temos un MGR, que este é un elemento a máis. MGR significa motor generador rodas, que o que fai é simular as condicións da carretera. Vamos a desglosar un pouquiño máis estas partes que leva a maqueta, que forman a maqueta. Temos, como dixen antes, a primeira, o motor de combustión de Honda, despois o Transeixe, que é un P310, isto pertenece a un RX400, a un Lexus RX400, e por último, o motor generador que vai nas rodas, que é o que simula a pendente descendente ou ascendente, iso pertenece a un Citroën DS5, o híbrido, cando o DS era un modelo de Citroën, cando o DS ainda non era unha marca como tal. Ese está pendente de modificar, ese hai que melloralo, posiblemente se sustituya por outro que se está preparando, Características dos diferentes pezas, podemos ver novamente o motor, este é o que está montado aquí, sí, é o LDA2, ten unha cilindrada de 1300 centímetros cúbicos, 70 kilovatios, e, bueno, ten unha característica concreta e un pouco específica de Honda, que é un sistema de distribución variable que ten 3 fases de funcionamento. Unha baixas revolucións, outro a altas revolucións e outro desconexión de cilindros, que é unha peculiaridade deste motor. Iso se acciona a través dunhas electroválvulas 1 e 2, que están aquí, que, bueno, podemos ver outro día o onte aí abaixo. Asociado a este motor Honda temos o INMA, O INMA é un motor asíncrono, quer decir, un motor de imáns permanentes, con rotor de imáns permanentes. O rotor é de tipo IPM, quer decir que os imáns están no interior do rotor, non están na periferia, e o tipo de sensor que utiliza para o seu funcionamento é o resolver, Aí temos as características. É un motor de 12 polos, ou, bueno, que é o mismo 6 pares de polos. O motor anterior, que veremos aí algunha foto do motor anterior, o LDA1, o primeiro motor de Honda INMA, levaba un motor eléctrico diferente, Levaba un motor con rotor SPM, non IPM, e levaba un sistema de sensor con 3 sensores Hall, Hai un exemplo aí do MGR dese tipo de sensores. Por outro lado, temos ese Transeixe de Lexus P310, que tamén, como dixen antes, xa o coñeceremos, e as súas características así máis destacadas son que incorpora un MG1 e un MG2 que está unido directamente ás rodas, o único que leva é unha desmultiplicación permanente moi concreta, En principio podría ser 10:1, non me puxen a calculalo, pero é o máis habitual, nos coches eléctricos, a relación que existe entre un motor eléctrico e as rodas nos coches eléctricos. Despois, as dúas máquinas eléctricas, por eso non lle chamamos motores, por eso Lexus ou Toyota lle chama MGs, porque poden funcionar como motores ou como generadores dependendo do momento, do que se necesite. Super importante e que se pode demostrar con esta maqueta, o que pasa que se necesitaría bastante tempo para facelo, é a característica ou a forma de funcionar que ten este Transeixe. Este Transeixe, a través dun tren epicicloidal que funciona como un diferencial, funciona como un repartidor de potencia. E aí está a potencia, está subrayada, porque o que reparte é potencia, non reparte par. O par está repartido de forma constante, vai a depender do par que genera o motor, pero esa é unha constante, o que reparte é potencia.
E por último, bueno, xa comentei antes que o MG2 vai solidario ás rodas. Que máis temos por aquí? Modificacións necesarias nos elementos. Motor de combustión non dixen nada. Bueno, motor de combustión sí que houve que modificar o volante de inercia, sí que se lle montou un embrague e pouco máis. Ten unha centralita programable para que arranque e pouco máis. Por lo tanto, no motor non tiña ninguna foto, nin tiña nada que demostre as modificacións que se fixeron no motor. Pero no Transeixe sí que foron necesarias modificacións bastante importantes. Primeiro, modificación de carcasas. Vale? Aí temos a carcasa original á izquierda, á dereita sabemos que hai huecos para o aloxamento dunha buté hidráulica, para instalar outros elementos que foron necesarios, e despois unha buté que houve que mecanizar tamén a tapa para instalalo. Nin o Honda, nin o Toyota levan originalmente embrague, vale? Este ten un embrague porque así podemos demostrar tamén o funcionamento dun híbrido serie. Vamos a mirar agora como se modificou para meter o embrague. Temos aquí á izquierda unha tapa dun dos extremos do Transeixe para dar aloxamento ao novo bobinado que veremos despois, e temos aquí á dereita, por exemplo, a zona que houve que soldar, houve que mecanizala, houve que pasarlle unha fresa. Aí está un pequeno vídeo de cando se estaba fresando e houve que volver a planificar todo, vale? Porque con tantas modificacións houve que soldar e despois houve que planificar. Esta tamén houve que modificala completamente e iso é unha parte do proceso. Os vídeos, vale, son moi cortos, son vídeos moi cortos. Cando se estaba facendo isto, no que menos se pensaba era en facer vídeos, vale? Por eso hai moi poucos vídeos e relativamente poucas fotos. Outra modificación importante e necesaria, bloqueo de diferencial, vale? Para poder sacar o movimento e leválo a MGR é necesario bloquear o diferencial. Para bloquear este diferencial sin ser demasiado intrusivos, sin poñernos a soldar nin a facer cousas raras, o que se fabricou foi un palier que atravesa todo o diferencial, entra nos dous planetarios, cortouse o eixe dos satélites, entra nos dous planetarios e xa quedou bloqueado. É reversible, se quita, se bota outra vez o eixe e ese diferencial podes volver a funcionar e non foi necesario soldar nada. Aquí non se pode ver, pero no extremo dese novo palier, vale, ese palier corto, é onde vai unha polea que temos aí e que engranaría co MGR, que agora mesmo está sin montar, vale? máis modificacións de transeje. Hubo que facer sitio para a nova buté, vale? Esta buté xa, por exemplo, de Ford, é dun Ford Mondeo. Hubo que buscar unha buté que fora moi corta, era das máis cortas que había, ainda non chegaba, e hubo que traballala e retocala no torno, facela máis reducida todavía. Pero, ao final, douse montado todo. Foi necesario montar un espaciador que non aparece aí ninguna foto porque esta carcasa, como vedes, apenas ten sitio para meter unha campana, un embrague, porque nin o Lexus non leva embrague, entonces ten moi pouco fondo. Entonces houve que espaciar, houve que separar un pouquiño a caixa do motor. Cando separas a caixa do motor, xa é difícil engranar o primario. Entonces houve que facer o que a foto do medio sería un prolongador de primario. Vale. Ese prolongador de primario, en vez de fabricar todo desde cero, se cortou un trozo dun primario e a parte femia, digamos, esa é o centro ou o cubo dun disco de embrague, sin máis. Se uneu, se centrou, se soldou e ese primario que vedes aí entra perfectamente centrado por dentro desa buté que temos, que podemos ver aí á dereita. Máis modificacións, bueno, esta é a única parte que non levou modificacións, o MG1, vale? O MG1 aparecen as características, igual que pusen antes as características do INMA e do motor de combustión. Funciona como xerador e como motor de arranque, son as dúas funcións principales. Podémoslo facer, e onte o arranquei co MG1, poderíamoslo arrancar co MG1, vale? Ainda que normalmente o arranco co INMA. Motor síncrono trifásico, como todos, e como o 90% ou 80% dos motores eléctricos que levan os
os coches eléctricos e híbridos. Tamén hai algún por aí asíncrono, a veces se combinan síncronos e asíncronos, pero cando solo temos un motor suele ser síncrono. Vale? 109 kilovatios, este xa é bastante potentiño, este xa é dun RX 400, xa non é nin dun Prius, entonces é bastante potente. Par máximo 80 newtons, desde 0 revolucións hasta 13.000. Vale? Toda esta información está sacada da documentación de Toyota, nin é nin relevante, vale, para a maqueta, pero a hora de fabricar a maqueta hai outra información que non nos dá o fabricante, que despois veremos que a que tuvemos que estudiar, e esta de potencias, pares específicos, como vamos sobraos, que isto é simplemente para didáctica, dame igual que tiña 100 cabalos como que teña 50, vale? Este xa é de 8 polos, veremos despois como é de 8 polos, sensor tipo resolver, como casi todos, e super importante, premisa desde o primeiro día que se empezou a facer esta maqueta, tensión de traballo 48 voltios. Isto originalmente, según Toyota, que o MG1 non creo que o alimenten desa forma, pero bueno, según Toyota, en principio podría chegar a traballar hasta 650 voltios, por o BOST que leva no inversor, vale, ainda que a batería é de 200. Isto está modificado para traballar a 48. Esta maqueta en ningún momento supera os 48 voltios, por lo tanto, se tocamos, en principio, non temos o risco que ten un Toyota ou un vehículo eléctrico, calquer vehículo eléctrico, que é o problema que temos nos centros, que se nos poñemos a tocar aí con tensión, eso pode resultar peligroso, se non se fai ben. Entonces, daqui non houbo que facer modificacións, pero sí que houbo que caracterizalo. É dicir, houbo que mirar as características para decirlle ao inversor cales eran as características desta máquina eléctrica para que funcione. Isto son algunha fotografía do proceso de caracterización. Todo isto que vemos aquí, isto foi feito por alumnos, estas tres cousas foron feitas por alumnos. Por exemplo, na izquierda estaban mirando o número de polos, hai formas máis sencillas que estas, vale, para mirar o número de polos do motor, pero os alumnos o fixeron así porque así tamén iban profundizando e iban aprendendo, vale, como se fai. E despois, bueno, a veces se complementa con algunha explicación e quedou esa foto aí do encerado, como quedaban ás veces os encerados despois do proceso. Este é o MG2, este é o potente, este é o que move o coche, este é o que move as rodas, este é o que casi sempre regenera tamén, sobre todo en baixadas, non regenera co motor de combustión, sino que regenera cando está o coche en movimento, cando está baixando unha pendente ou así. Este é o que necesitou máis modificacións, este foi o complicado, vale? Este xa hai fotos, bueno, depois nunha imagen seguinte xa o digo. Nada, características moi similares ao anterior. Máis potencia, moito máis par, 335 newtons, xa para mover o coche. Igualmente, tensión de traballo actual, 48 voltios. Este tiña un problema, e o problema era que tiña un valor de inductancia demasiado elevado, ao pouco que o poñas a girar, pásase de tensión e os inversores de 48 non aguantan. Entonces, este xa chegou ao centro estropeado, xa chegou ao centro transeje, xa chegou roto, estaba, o láser este aquí non se ve, pero se vemos o balastro, á dereita de todo, na zona superior hai unha zona máis oscura, iso é porque estaba queimado, vale? Este MG2 tiña o bobinado queimado, o sea que xa estaba roto, non íbamos a romper nada, cortamos todo e empezamos a bobinar de novo. Casi foi máis difícil desbobinar que bobinar. Vale? Por que foi máis difícil desbobinar? Porque tuvemos que sacar o esquema do bobinado. Eso sí que non lo dice nadie. Entonces houve que estudiar o esquema do bobinado. Este é o esquema do bobinado original. Para despois modificalo. Para despois baixar o valor de inductancia, modificar o número de voltas, modificar sección de cable e poñelo a funcionar a 48. Isto xa é o proceso de bobinado. Temos aí no centro son as bobinas, hai 8 paquetes de bobinas como esas que os cables un a un houve que ir introducindo nas ranuras, son 81 cables por ranura con 48 ranuras
todas unha a unha, os cables non entraban de dous en dous, só entraban de un en un, e así se bobinou o motor. Esta foto, esta daqui da esquerda, creo que esta, cando estaba máis ou menos así, ese balastro xa estuvo no primeiro congreso que se fixo en Vilagarcía, vale? Cando foi o primeiro congreso, xa se estaba facendo isto, non con intención de facer a maqueta, sino con intención de mover un transeje, sin máis. Non se tiña pensado nin montar con un motor Honda, nin nada. Simplemente movelo a 48, como xa habíamos movido un montón de motores. Está sin empaquetar, empezouse a empaquetar, compactouse todo e por último hai que facer probas de illamento. Aquí temos unha proba de illamento perfecta, vale? Pero esa é dunha fase. Non todas son perfectas. Esa de aí, vemos que está cortocircuitada. Se lle damos ao vídeo da dereita, vades a mirar como hai un chisporroteo aí. Vedes o chisporroteo? Estábamos facendo unha proba de aislamento co Megger a 1000 voltios e de vez en cuando pasaba iso, vale? Iso foi porque, bueno, despreciouse aí un fallo que tiña o balastro de cando estaba queimado, saltou unha proyección, esa proyección tocou nos cables e provocou este fallo. Nada, hubo que aislar outra vez os cables, cambiar o aislante e se arreglou, vale? E por último, o MGR. Este xa estuvo funcionando, este, como dixen, é dun DS, pero este necesita ser modificado para que vaya fino, vale? Entonces, está en proceso ainda está en proceso. Este está aquí montado, pero falta o rotor. O rotor estamos traballando nel. Tamén de 8 polos, IPM como todos os anteriores. Función importante, aportar par positivo ou negativo á maqueta. Isto vai unido ao palier. Se eu poño a funcionar como motor, simulo unha pendente descendente. Se eu poño a funcionar como generador, simulo unha pendente ascendente. Entón, metolle carga a todo o conxunto e podo poñer a funcionar todo o conxunto. Isto, como casi todas as pezas do motor, isto veu de desguace todo, e así é como nos íbamos encontrando máis ou menos as cousas, vale? O transeje estaba queimado, isto entroulle agua, vale, viña así un pouquiño todo. A tapa da dereita, antes mencionei como eran os sensores para os motores, normalmente os brushless, os de imáns na periferia do rotor, suelen levar 3 sensores Hall, e este motor en concreto originalmente levaba esos 3 sensores Hall. Aí hai 3 sensores Hall, non se distingue moi ben, pero hai 3 sensores Hall repartidos a 120 grados, vale? Nos 360 grados da circunferencia. Se quitou. Se montou un resolver de Toyota, que xa estaba máis dominado, entonces montamos un resolver de Toyota, pero bueno. E despois, isto non se montou todo e veña a funcionar. Houve que ir probando cousiña a cousiña. Esta é unha das primeiras probas que se fixo cando se puso a funcionar o MG2 despois de ser rebobinado, vale? Xa vos digo, os vídeos se fixeron no momento cando se conseguía algo importante, se facía un momentiño un vídeo, pero non se, ao mellor non se documentou o suficiente, pero porque se estaba sobre todo por temas de tempo e demais, vale? Aí está funcionando o transeje aberto, incluso eu aí toco o primario e vemos como para o portasatélites, vale? Que é a base de funcionamento do transeje de Toyota. Hai outro vídeo que este demostra un pouquiño con que precisión somos capaces de mover o motor, vale? Como arrancamos e paramos moi suave, como arranca moi suave, sin vibracións, nin cousas raras. Hai outro máis, que este por a outra cara do MG2, por a cara externa, que este se pode ver funcionando a maqueta, tamén. Funcionamento suave, preciso, no arranque e na parada. Ambos sentidos de giro, como calquer motor eléctrico, marcha atrás, non é necesario engranar marcha atrás, simplemente cambias o sentido das fases, pulsas aí o interruptor adecuado e xa está funcionando.
non ten moito máis. E este é o MGR, vale? O MGR, que aquí non está engranado, aí está funcionando. Aí nese momento a maqueta está girada, vale? Está boca arriba. Levou moitas voltas, nese caso estaba boca arriba. E este é o IMA, vale? Tamén o IMA funcionando. O IMA, sí, era este. Iba a dicir que era o motor antigo, no, pero este é o motor moderno xa. E iso pasiño a pasiño. Cando se fixo isto, solamente tiñamos un inversor. Non había proxecto, non había forma de adquirir material. Polo tanto, configuramos inversor, probamos motor, eso funciona, desconfiguramos, configuramos o outro, isto funciona, e cando xa estaba todo funcionando, sabíamos que podíamos comprar 4 inversores para poñelos a funcionar en conxunto, pero nun primeiro momento non nos tiñamos, vale? E aquí xa aparecen probas de montaxe, vale? Estas son fotos así un pouquiño que fun collendo das que teño, e vou facendo algunha explicación do que hai por aí. Quero destacar, e despois aparece algunha foto, o papel do alumnado, vale? Moitísimas cousas as fixeron os alumnos. Despois, nunha foto posterior, o menciono. Pero, por exemplo, esta foto, acordeime sobre todo por esta foto da esquerda, vale? Todo eso de explicar o funcionamento dun motor trifásico, vale? Nun despistes estaban eles marcando os polos do rotor, marcando a posibilidade dos polos do estator, e xa estaban eles cos cables, vale? Metendo positivo por un lado e negativo por outro dunha fase, invertindo, e demais para ver como ese rotor iba girando paso a paso. De feito, no Innova tiñamos unha maqueta que movíamos con unha manivela, movíamos un rotor a través de unha conmutación duns microinterruptores. Xa estuvera tamén en Vilalonga, aquí no Congreso ano pasado, e naceu daqui. Os alumnos o fixeron de forma manual, e saleu deles, e despois o que fixen foi con eles facer un tambor, vale, con impresión 3D, uns microinterruptores, e vemos como vamos facendo a secuencia das fases. O que describen os libros, nós o facemos práctico. Este é un rotor, vale? É un rotor de MG2, os problemas que nos dou a MG2, porque antes de bobinar, quisemos baixar a inductancia, baixando o campo magnético dos imáns, e, bueno, houve un rotor por aí que o estropeamos, vale? Porque pasamos de temperatura, pero, bueno, era material de desguace. E isto é un inversor aberto. Só teño esta. Si sacamos esta placa superior, por debaixo tendríamos a placa de potencia. Esta é a placa de control, por debaixo está a placa de potencia. Na placa de potencia sí que xa podemos ver, neste caso, os MOSFETs. No caso dos coches eléctricos máis habituales serían IGBTs, pero é o mesmo, cambia o componente electrónico. E aí destacar, por exemplo, os dous sensores de corriente, que son os azules, que só leva 2, aínda que sea trifásico, porque iso como vai unido unha estrella, con 2 xa lle chega para saber as intensidades das 3 fases. Despois á dereita temos o negativo, que temos esos 4 salientes de aluminio, os dos centros son as fases, o da dereita é o negativo e o da esquerda é o positivo, vale? Aquí o que quería destacar antes o papel dos alumnos. Estos alumnos son dun curso de especialización dual. Cando foron para a empresa, que foron pronto para a empresa, dixeron, nós queríamos ao salir do taller, pasar por aquí e seguimos traballando na maqueta. Entonces fixemos un cambio de horario, eu fixen un cambio de horario, un dos días que eu iba de mañán, pasei no para a tarde, cambiei o horario para a tarde e vos atendía pola tarde. Entonces esas tardes estábamos xunto con algún compañeiro e os alumnos traballando na maqueta, vale? O profe que está por aí, a maioría xa o conocedes tamén. Exemplos de que isto non naceu así. Ese Transeixe, antes de ter un motor de combustión asociado de Honda, que este é o LDA1, tuvo outro motor eléctrico, un motor eléctrico de Renault, que este é o que está agora na outra maqueta, vale? Así foi moito máis fácil de estudiar, vale? Porque o motor de combustión, o problema que ten, unha vez que o arrancas, son 800 voltas. E
De feito, non puden, desde que está a montaxe definitivo, estou estrenando casi aquí, non puden facer moitas pruebas. Aí sí, aí poñías o motor que simula o motor de combustión, que é ese de Renault, e o posa a funcionar a moi baixas voltas e vas probando todo. Tamén se pode facer nesta hora, como o motor Honda ten un motor eléctrico, tamén se pode facer. Que decía antes dos alumnos, cando foi que lle dixen, se poñemos este motor eléctrico asociado ao Transeixe, poderíamos probalo nunha semana, vale, sin esos alumnos en concreto, sin decirles nada, estaba montado xa, vale? Fixeron os acoplamentos, aí non se poden ver, os acoples para acoplar ese motor eléctrico a este Transeixe, vale? Este montaxe de aquí é con un motor Honda, pero é o antigo LDA1, pódese recoñecer facilmente porque este colector de escape non é igual que ese colector de escape, aínda que hai outras cousas. E isto foi cando foi a facer o escape, que foi montado así de forma provisional para que tuveran unha plantilla para fabricar o tubo de escape. Estos son fotos do estado do motor, como dixen antes. Bueno, é bastante parecido, pero non está igual. Esas electroválvulas que vemos aí son as electroválvulas de control de VTEC, que agora están pintadiñas, colector da emisión, o propio bloque motor e todo. Agora xa ten un aspecto un pouquiño mellor. Este sae este motor durante probas, vale? Si montamos todo como está montado ahora, tendríamos que desmontarlo 10 veces para volver a funcionar. Por lo tanto, as cousas se van montando así, de forma provisional e probando, vale? Por eso ese aspecto a veces. E agora, cando xa sabemos que todo funciona, xa se empeza a montar todo cun pouquiño máis de calma, vale? Pintamos colector da emisión, as pezas que estaban máis feas, algunha tamén lle demos a caixa de termostato en rojo para diferenciar temperaturas e bueno, teñen as súas funcións. Ademais de estéticas, buscamos outras funcións. Isto é outra. Mira, aquí, por exemplo, podemos ver aí no centro, podemos ver a placa, que aínda non está finalizada, a placa separadora de motor de combustión con Transeixe, de 40 milímetros de espesor. Podemos ver aquí á esquerda un trozo onde claramente se podría diferenciar o INMA, e os cables de alimentación do INMA son esos tres que están por arriba. E aquí á dereita temos o MG2 con un rotor que aí hai 3 puntos de soldadura. Esos 3 puntos de soldadura son os que están sujetando a tapa que originalmente fallou nese transeje e dañou o bobinao. Foi por eso por o que rompeu este transeje cando estaba na calle, cando estaba montado no coche, porque se soltou esa tapa que temos aí, estuvo rozando no bobinado e eso queimou o bobinado. Despois se pintou, agora se pintou e podemos diferenciar, creo que... onde tiña esa foto? Ah, vale, está aquí. Igual está bastante atrás, o rotor, ese rotor ahora está pintado de color verde e color vermello con 8 polos, e se poden diferenciar os 8 polos, vale? Esa pintura que vemos aí do bobinao é o aislante, é o barniz aislante, e despois se lle dou un pouquiño de pintura roja, que é o que podemos ver agora mismo, é tal e como está agora mismo, vale? E despois, así un pouco as prisas, que non daba tempo a máis, se montou todo para levar a Santiago. Aquí, que non aparecera nas fotos anteriores, temos 3 circuitos de refrigeración. Nos coches como tal non suele haber 3 vasos de expansión, nos híbridos, pero sí que se diferencian 3 circuitos. Vale? Temos un circuito de cor vermello que representa unha temperatura máis alta e que é o de motor de combustión. Temos este do medio, que é de cor laranxa, que é de máquinas eléctricas, e temos o azul, co seu precinto correspondente, como moitos coches eléctricos, que é o que a refrigeración de baterías. Vale? Son 90 graus, hasta 100, 105, isto non debería pasar de 70 normalmente, e isto moitas veces non debería pasar de 50, depende do fabricante, pero son diferentes temperaturas de traballo, entonces
sobre todo que se pensa na parte didáctica, que é para o que se fai. O resto, vale, é o de menos. E o panel de mandos, vale. A destacar deste panel de mandos, temos aí, para que sea moi visual e moi rápido, de identificar 4 amperímetros con escala 0 intermedia e podemos ver como regenera ou como consume cada máquina eléctrica, aínda que despois podemos conectar o ordenador e que o ordenador mirar no programa de gestión dos inversores eses parámetros ou senón o propio osciloscopio. Funcionalidades didácticas. Así, rápido, resumindo. Podemos demostrar unha configuración serie. Accionamos o embrague, desacoplamos o motor de combustión mecánicamente do transeje. Isto hai que electrificalo todavía, hai que accionalo eléctricamente. Isto foi para poder arrancalo aquí. E xa temos unha demostración dun híbrido serie. Configuración de híbrido paralelo, a normal, co embrague transmitindo, vale? Sin pisar o embrague. Xa temos o motor de combustión solidario ao transeje. Funcionamento específico de INMA, podémoslo estudiar. Isto de INMA foi anecdótico, ahora xa non se comercializa, pero está aquí e podes estudiar. Sobre todo, podes poñer en funcionamento na fase de cilindros desconectados, darlle a funcionar o INMA, ver como baixa o consumo, ver como realmente o motor de combustión apenas se opón ou apenas ofrece resistencia. Vale? Eso se pode facer a través de consumos con pinzas amperimétricas e demais. Funcionamento específico de Toyota, e o funcionamento específico de Toyota podese facer en modo con motor de combustión, arrancamos o motor de combustión e vamos xogando, vale, que é a principal función ou a ventaja que ten isto con respecto ao coche, ademais dos 48 voltios, que nós podemos decidir en cada momento que queremos facer. Poñemos a generar MG1, pois poñémolo a generar. Poñémolo a funcionar como motor, o poñemos a funcionar como motor. Damoslle X par resistente, pois damoslle X. Movemos os potenciómetros e aí temos, vale? Facemos o que queremos. E se non queremos arrancar o motor de combustión, accionamos as dúas electroválvulas, poñemos a funcionar o motor en vacío, poñemos a funcionar o motor INMA e nos centramos no estudio do transeje de Toyota sin necesidade de encender o motor de combustión no taller, non facemos ruído, non temos que poñer extracción e facémolo a unha velocidade moito máis baixa, vale? Que nos permite esta maqueta tamén? Pois estudiar as máquinas eléctricas. Xa están bastante estudiadas estas en concreto, xa conocemos as súas características, entonces é máis fácil todavía. Podemos estudiar as tipoloxías isto que aparece aquí arriba é o necesario para configurar os inversores. Tipoloxía das máquinas eléctricas, se son IPM, se son SPM, se son BLDC, vale? O VAC EMF, que é a tensión RMS que sale cando gira a 1000 revolucións en vacío. O número de polos, importante para decir os inversores. As inductancias en L e en directo e en cuadratura, que eso suele calcular o inversor, eso os chavales xa non chegamos tanto aí. Comprobación dos motores, aí sí, comprobacións de illamento, podemos facer comprobacións de illamento porque está todo moi accesible, o MG2 temos o centro de estrella cableado, podemos acceder ao centro de estrella se é necesario. E por último, a comprobación e funcionamento de sensores, é dicir, do resolver, que tamén como programamos nós, está moi dominado e podemos, todo o que está despois de temperatura, que é un sensor máis que levan tamén, posición, velocidade, sentido de rotación e número de polos de resolver, que os resolver tamén teñen número de polos, podémolo estudiar. Incluso podemos sincronizar. Podemos facer unha demostración de sincronización. E despois o osciloscopio. No osciloscopio puse moi pouca cousa, porque en osciloscopio xa o límite vai a ser a nosa imaginación. Xa non vai a ser tanto a maqueta, senón a nosa imaginación, porque o osciloscopio xa nos dá moitísimas posibilidades. Cousas que fixemos nós así rápido, co tempo que levamos, que o fixemos antes, vale, para poder facer a maqueta. Agora, despois que está feita a maqueta, podemos volver a facer, pero foi necesario para facela.
Estudio de sistemas trifásicos, estudio de fases de tensión e corriente, non é mesmo cando funciona con motor como cando funciona con generador, vale? Estudio de coseno de phi e factor de potencia, señales SPWM, que é a base do funcionamento dos inversores, vale? Todo eso podemos estudiar co osciloscopio. Se despois nos poñemos a meter canales matemáticos e demais, xa nos perderíamos e xa poderíamos facer moitas máis cousas. Vou facer despois unha pequena demostración, pero por si acaso, onte saquei unhas gráficas que agora as conectarei neste outro ordenador e as miramos así moi por encima. Como vamos de tempo? Justos. Entonces, estuvo ben facer as gráficas. Simplemente arrancamos un momento, non sacamos agora a gráfica. O sacar as gráficas aquí, vale, a pouco que que teñas un parámetro do osciloscopio cambiado, igual xa te lías, esa non o sacas. Isto é unha fase de arranque, vale? Unha fase de arranque deste motor co INMA. E aí estamos monitorizando tensión de batería e corriente de batería. Vale? De batería, continua. Ainda non entramos en trifásica, despois entraremos en trifásica. No momento do arranque temos un pico de intensidade máxima, vale, que vemos aí. Estos son 5 segundos por división, por iso aparece todo tan xunto. Arranca. Como este motor de arranque leva a velocidade do motor a máis de 1000 revolucións por minuto, a un régimen superior ao régimen de relentí, e despois eu rapidamente baixo o potenciómetro, hai novamente un pico que é en sentido contrario que é de devolución, vale? É dicir, o INMA empuja polo motor, como se tende a acelerar moito, despois o frena e despois xa o estabiliza. Temos nesa zona intermedia un funcionamento do motor INMA, do motor de combustión encendido, pero sin generar, por eso a corriente é basicamente cero. Despois, máis á dereita, temos a carga da batería, eu lle dou, vale, a este potenciómetro, poño a cargar a batería, vale, poño a funcionar como generador e a batería carga. E despois aí fixen outra demostración, outra medición que é collo o INMA, o alimento e o INMA me arrastra o motor de combustión. O Civic, que leva este motor, fai no moito, é dicir, o motor INMA axuda, colabora no empuxe do vehículo co motor empuxa do motor de combustión, empuxa do MCI. Vale? E aquí centramos un pouquiño en trifásica. Esta é fase de arranque, vale? Na fase de arranque temos, en verde, consumo de batería. Está aí 0 amperios. O consumo de batería son menos 40 amperios. Estamos arrancando o motor. Vale? A potencia é a negra, vale? Temos o 0 de potencia aí marcado, toda a potencia está por debaixo. A potencia que é? A potencia V por I, vale? Entonces, multiplico. Arriba teño tensión e corriente, multiplico tensión con corriente, sáleme potencia, aí temos a potencia. Por debaixo de cero, corriente por debaixo de cero. Vale? Iso significa que a corriente está fluindo nun sentido concreto. O motor está consumindo potencia, está por debaixo de cero. No momento que arranco, deixa de consumir potencia, a corriente se vai a cero, a batería nin carga nin descarga e a potencia está novamente en cero. E despois o poño a regenerar. Que pasou na regeneración? Pois na regeneración o que está pasando é que a potencia sube, vai no outro sentido, a corriente tamén vai no outro sentido, iso que significa que a energía está fluindo en sentido contrario, vai neste caso do inversor, non do INMA, sale do INMA, vai ao inversor e do inversor vai para a batería, vale? Vamos a ir rápido así. Temos corriente por debaixo de cero, potencia por debaixo de cero, vale? Estamos consumindo corriente da batería e aquí estamos generando, vale? E bueno, se aquí nos poñemos a mirar, podríamos mirar arriba o desfase que hai entre a onda de corriente e a onda de tensión, pero bueno, vale, sería arriba. Podríamos analizar coseno de phi e un montón de cousas máis. Conecto este ordenador, temos 2 minutos máis. Conecto este ordenador, o miramos aquí neste ordenador, xa non sacamos
a gráfica en real, usamos unha que teño aquí. Vale, e xa está. Bueno, xa temos 10 minutos. Vale. Esta gráfica está sacada de onte. Vale. Esta é a de antes. Poñemos o osciloscopio a medir. Non temos nada. Aquí está. Corriente cero, potencia cero. Isto de aquí é a tensión, antes de nada, vale, para non despistarnos. Esta é a tensión de unha fase, vale? Isto é a corriente de unha fase, o canal D, vale? E o C é a corriente de batería, vale? Cando lle damos a arrancar, nun primeiro momento, a ver se vai, aquí está. Xa empeza a circular algo de corriente, xa empeza a circular a corriente por unha fase, xa empeza a sair algo de corriente da batería, vale? Nos vamos a ir aquí, bueno, esta en concreto. Nesta medición puxen a funcionar o motor sin darlle o contacto, polo tanto estuve moito tempo tirando do motor de combustión co IMA, entonces teño un montón de pantallazos desta fase de arranque, vale? O que dixen antes, temos unha corriente que sale de batería de 45 amperios, vale? Moitísimo menos que o que sale nun de 12 voltios, porque a potencia que consuma o motor de combustión na fase de arranque é a mesma. Como a tensión é maior, a corriente baixa, vale? De feito, durante esta fase de arranque, témolo aquí, A por D. Se multiplicamos tensión por corriente, temos potencia. O motor o INMA estaba consumindo 1,8 kilovatios durante a fase de arranque. Vale? Velocidade, vamos a coller e ampliar isto. Antes dixen, aquí está. Dixen que este motor de arranque, o INMA como motor de arranque é moi eficiente. E comentei nas diapositivas anteriores que este motor, este INMA, era de 6 polos. E eu conto aquí 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Me traigo isto aquí. Vale. 6 ondas senoidales completas serían unha volta de motor. 1000 revolucións por minuto. Temos un motor de arranque, que podría ser moito máis, pero bueno, que me leva o motor de combustión a 1000 revolucións por minuto durante a fase de arranque, vale? Despois temos por aquí esta fase de aquí, vale, esta está regenerando lixeiramente, vale? Está regenerando moi suavemente a 592 vatios, vale, e a 15 amperios, pero son 15 amperios de carga de batería, non de descarga de batería. E agora aquí o régimen do motor xa sería 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Aquí temos 720 revolucións por minuto, vale? Como dixen antes, é aquel momento que tiñamos aquel pico de intensidade en sentido contrario, é porque eu doulle máis velocidade de arranque ao motor que a propia velocidade de relentí que ten o motor. Simplemente foi porque accionei no así, deille moito par de arranque, non era por outro motivo, vale? Vamos a arrancalo un segundo. Perdona, facemos o do... Sí, vale. Simplemente vamos a arrancar. A maioría xa o vistes arrancado, xa estuvo arrancado antes. Vale, o primeiro que teño que facer, como calquer vehículo eléctrico, que isto sempre o teño desconectado, o desconectador de servicio, vale. Tampouco era necesario, pero así os chavales preguntan para que sirve e xa queda explicado. Vale. Como non vou sacar agora a gráfica para non perder tempo, isto só desconecto por aquí. Bueno, a parte de xestión motor, que onte hubo unha ponencia sobre... vale. Hubo unha ponencia sobre xestión motor, foi ao que menos tempo se lle dedicou, polo tanto, está traballando sin sonda lambda e non vai todo fino que debería o mellor, vale? Vamos a... Sobre todo, vamos a observar este
ese amperímetro que temos aí, que ese amperímetro cando está en valor negativo quere decir que o IMA está consumindo corriente e cando está en valor positivo quere decir que o IMA genera corriente. Isto está pendente de meter un actuador eléctrico, vale? Accionamos todos os inversores, super importante accionar todos os inversores. Sabedes que os coches eléctricos non se poden remolcar. Si poñemos a girar un motor eléctrico, aquí neste caso tiño desacoplado ahora, pero bueno. Si poñemos a girar un motor eléctrico destos sin arrancar o inversor, podríamos dañar o inversor, vale? Porque chega unha contraelectromotriz que dañaría os IGBTs. E en principio, creo que teño todo, non quedou, a ver se durante este tempo non desconectamos nada. Vale. Vou apagalo. Vamos a mirar aquí a fase de arranque. Esperamos que cargue a bomba. Aí está. Consumeu, despois generou un pouquiño e agora poño a generar un pouco. Aí o teño generando. Agora estáme generando sobre 20 amperios, vale? Agora poño a funcionar en vacío ou se non podo poñer o motor de combustión colaborando, arrastrando, perdón, o motor eléctrico arrastrando o motor de combustión. Parece que vai a parecer que falla o motor de combustión, pero non está fallando, Quere decir que o IGMA está arrastrando do motor de combustión, vale? E, por exemplo, si queremos, como este é un híbrido serie ahora, si queremos, pon aí abaixo, vale, por este lado, nada, o coche con este motor a relentí podría tirar hacia un lado, este é o que está sin montar todavía, ou tirar hacia o lado contrario, este é o MG1, vale, eso está pendiente de rematar. Listo, vale, xa non vai a girar máis. Bueno, sí, bueno, é un motor, é un híbrido, vale, conecta aí. Como é un híbrido non necesita que o motor de combustión este funcionando. Espera, que isto hai que facer ben a secuencia. Estaba tirando do freno. Lógicamente non necesitamos que o motor de combustión este funcionando para mover o vehículo. Vale. Está. E en principio creo que non temos moito máis tempo, así que preguntas. Non hai preguntas? Non hai preguntas, ninguén quere preguntar nada. Unha preguntiña. As que sea. Solo a modo anecdótico. Cantas horas de traballo ten isto, máis ou menos? Non sei. Isto moito foise facendo cos alumnos, dependendo do ano, digamos, fai 3 anos que empezamos co curso de especialización, eles foron facendo, por exemplo, a segunda promoción, digamos que foi a que fixo todas as pruebas, foi a que dou o ok a que dixo, isto funciona todo, isto podémoslo montar, vale? Terceira promoción, o primeiro que explico é a interpretación de esquemas eléctricos. Entonces, un alumno, aquí tes o esquema do IMA, aquí tes o esquema da centralita, veña, cablea. Entonces, eles iban facendo tamén cousiñas durante as clases. Son moitas horas, pero son horas moitas de clase tamén, e, bueno, algo de fora de clase tamén, pero moitos dos contidos que se imparten se foron impartindo tamén con ela. Que? Sobre todo despois, a ver, tuve unha visita dun alumno da promoción anterior, vale, que me dixo que pena, vale, que nós non puderamos agora aprender con ela. É dicir, sí que aprenderon moito
estudiando para poder facela, pero non a podemos utilizar xa rematada con esos alumnos. Pero, bueno, ao final se aprende tanto cando a faz como despois cando xa está lista, xa tamén a utilizas, que basicamente para o que facemos. Preguntilla máis? Pois, Iván, non solamente enhoraboa polo traballo, senón moitísimas gracias por querelo compartir con todos e con todas nós. Ese forte aplauso. Gracias. Bueno, continuamos. Temos a última ponencia. Vai a ser un poquinho máis corta, máis breve, e se vai a dividir en dúas fases. A primeira fase é a presentación aquí, e logo tendremos unha demostración aí fora onde está o aparcamento. Posteriormente, iremos a tomar un café e regresaremos aquí. E contamos con César Pedreira, que é de Millasur SL, e que nos vai a explicar como teñen unhas biotrituradoras autónomas e nos van a explicar un poquinho como é o proceso, como traballan con elas e que características teñen. Moitas gracias, César, e adiante, cando queiras. Bueno, bos días. O meu nome é César Pedreira. Sale. Bueno, son o responsable de produto da empresa Millasur. Millasur é unha empresa que está ubicada en Sigüeiro, que está ao ladiño de Santiago de Compostela, e dedicámonos... Tú para arriba. Sí. Dedicámonos á importación e exportación de maquinaria de xardín e forestal. Bueno, contamos con unha serie de produtos. Entre os produtos que contamos temos a nosa marca propia, que a nivel hobby, que se chama Nova, e despois pois contamos con unha serie de biotrituradoras pois a nivel profesional, pois na que somos distribuidores autorizados pois para España e Portugal. Nós somos mayoristas, non vendemos a cliente final. Bueno, no caso das biotrituradoras, pois estamos presentes en España e Portugal, como dixen, pero no resto de produtos que temos, pois vendemos en mercados como o francés, o alemán. Bueno, estamos expandidos por casi toda Europa. Estamos en fase de expansión pois a outras partes do mundo. Entón, agora vamos a facer unha breve presentación do que é a biotrituración e despois vamos ver como funciona esta máquina. Inda que a biotrituración é algo que non está tan arraigado en Galicia, porque, bueno, polo tema do clima e de que aquí sempre hai a conciencia da xente a queimar, que iso pouco a pouco vaise cambiando. Digamos que en outras zonas de España, como pode ser de Madrid ou en Andalucía, Cataluña, pois sí que son produtos que son top de ventas pois a nivel facturación noso. Digamos que estes produtos son dos máis tecnolóxicos que podemos ter. Evidentemente, non estamos nun nivel de tecnoloxía que está a automoción, porque, claro, cando eu vos fale de que contamos con motores de inyección electrónica e aceleradores electrónicos, pois eso en automoción xa vades na versión, ou xa estará casi en desuso. Pero para a maquinaria de xardinería forestal, pois digamos que é algo bastante avanzado.
Vale, en canto ás biotrituradoras, pois as biotrituradoras pois é un aparello así. Este aparello pode ser ou arrastrado nunha bola dun coche ou de orugas para que vayan pois por camiños e por sitios onde non hai acceso pois con turismos. Contamos con un total de 13 modelos e teñen unha capacidade de triturado de 15 centímetros, diámetro de 15 centímetros de madeira ou 20 centímetros. Digamos que os hai máis pequenos e tamén hai fabricantes que os teñen máis grandes, pero aquí o que se busca é favorecer a poda urbana dos concellos, que é onde máis pois vendemos, non? É un equipo de 40 cabalos de inyección electrónica, de 750 kilos para que poida ser remolcado por calquel tipo de permiso de circulación, o máis básico, con un máximo de triturado de 20 centímetros de diámetro. Isto sería unha planilla general de todas as versións que poda haber. Digamos que... Ui, se me foi aquí. Digamos que no caso que vades a ver hoxe é un motor de gasolina de 2 cilindros de 40 cabalos, como dixen, inyección electrónica, e tamén temos algunha versión con motor diésel, con DPF, con Monrail, etc., motor Doosan de 55 cabalos turboalimentado. A que vamos a ver hoxe aquí vai a ser un equipo de 40 cabalos con acelerador electrónico e inyección electrónica. Foi o primeiro fabricante en dar 3 anos de garantía para uso profesional, non para uso particular, 3 anos para uso profesional, o cual despois todos os fabricantes foronse adaptando. Digamos que a cuna da trituración está en Reino Unido, esta marca é unha marca inglesa, pois as maiores marcas destes produtos pois están ali. E aquí un pequeno vídeo para que vexades un pouco de que estamos a falar. Hostia. Sonido. O vídeo ten sonido. Bueno, como está, pois, subtitulado, pois podes apreciar un pouco, inda que non... Pero, basicamente, todo o que entra por esa boca o desfai, o convirte en astilla. Vale, agora vou explicar un pouco como funciona esta máquina. Esta máquina pois compónse, como falamos, de un motor, pode ser diésel ou gasolina, neste caso de gasolina, e leva pois unhas poleas con unhas correas que transmiten o movimento ao grupo de corte. Aquí non hai embragues. De feito, este fabricante pois era distribuidor de varias marcas e colleu o mellor de cada marca para facer esta trituradora. De feito, é o número 1 en ventas en Reino Unido. Entón, eliminamos embragues, ese movimento entra o que é un volante de inercia, e seguimos pola outra parte, por onde entra o material, hai 2 rodillos horizontales hidráulicos que están comandados por unha pantalla electrónica e con uns sensores que van no volante. Entón, eso chámaselle o antiestrés. Cando
metes un tronco gordo e a máquina e o motor se ven un pouquiño abaixo, cando baixa de 1200 revolucións o que é o volante, a máquina automáticamente para de meter material para que desafogue e volve a meter ela automáticamente outra vez material. Despois, a maiores desto, hidráulicamente podemos regular a velocidade deses rodillos de alimentación en donde variamos o tamaño da astilla, donde podemos facer serrín ou astilla hasta de 4 centímetros, 5 centímetros. E aí é onde entra a biotrituradora nos plans de biomasa. Por exemplo, aquí en Pontevedra a Diputación ten o plan Revitaliza, non sei se vos sona, no que subvenciona aos concellos a compra deste tipo de aparellos para que os veciños poidan triturar os desechos vegetales e poder facer compost con el. Esta astilla pódese utilizar para compost, pódese utilizar para biomasa, para un montón de cousas e págase neste momento por bastante ben. Digamos que a nivel xeneral, é un pouco as características que estamos a falar. O acelerador desta máquina é por botón electrónico, xa non é por mando de gas como falamos. E despois contamos con un sistema novedoso que, digamos, que é a única máquina do mercado que tritura os materiales fibrosos. Aquí en Galicia temos menos problema, pero no sur e no Levante, en Cataluña, hai máis problema, que é a palmera, a desfacerse da palmera, que é un material moi fibroso que daña as cuchillas e iso acaba bloqueando as máquinas. Pois fixo un diseño desde aquí, desde a nosa empresa, para proteger esas cuchillas con unha contracuchilla que, cando se enredan esas fibras, pois ela, a contramarcha, vai limpando esas fibras para que non se atore. Entón, convertímonos con este sistema na primeira máquina do mercado que é resistente para triturar palmera. Estos son xa diferentes peculiaridades que ten. Estas son as correas de transmisión. Vedes que o tensor funciona ao revés. O normal sería que estuvera pola parte da fora empuxando para dentro, pero este está ben posto así, funciona ao revés, tirando hacia fora para que esa correa non perda a tensión e non haxa tanto desgaste o que é na parte de dentro das poleas. É efectivo. Testado é efectivo. Isto é o cuadro de mandos, que é totalmente electrónico e comanda todo o que son os sensores que ten a máquina para poder, cando este funcione, ten tamén sensores de seguridade, como pode ser, se tocas a barra de seguridade, a máquina parase, se abre o capó, o motor non arranca, etcétera, etcétera, etcétera. Iso todo comándase desde esta pantalla electrónica. Iso é o rodillo de velocidade, onde aumentas e disminuyes o tamaño da astilla, que é un sistema hidráulico. Isto sería un pequeno vídeo de como encende unha máquina e como acelera. Está sin sonido, non? A máquina arranca e despois, para acelerar, aí vedes as revolucións da pantalla, suben e as revolucións non son de motor, son revolucións de volante, para que o antiestrés funcione. Cando metes a madeira, pois que ela regule se ten que dar paso de madeira ou non. Entón, aceleras e desaceleras pulsando un botón, nada máis. E isto sería un vídeo que este non ten sonido de como funciona a máquina, desde que lle metes a madeira por detrás e como a tritura e como as pulsa para fora, que o volante ten unhas palas grandes, o que é a viruta cai nesas palas e, por inercia, pois salen pola chimenea a parte exterior.
Vale, basicamente esta é a explicación do que é unha biotrituradora e a que podemos ver. E agora vamos a ir ao aparcadero ver unha demostración triturando real madeira con diferentes diámetros. Entón, aí temos que poñer, xa vos indico eu, en que zona vostedes que poñer para velo, e se queredes ver como funciona e o que traga, tedes que poñervos por detrás da máquina por se queredes facer algún vídeo. Sin máis, pois... Alguna pregunta? Alguén quere facerlle alguna pregunta a César? Pois veña, mentre nos pasamos para ali, lle damos un forte aplauso. Vale, non pasa nada. Por eso non tiñes que sacar a presentación. Perfecto. Gracias. Puta vida. Numa história Yo voy a mover, pero claro, no se concentra. Vosotros mientras si podéis, sí.
cafediño, venga, no sitio de onte, gracias.
Bueno, continuamos o que queda da mañá. Pasamos á demostración reparación de plásticos de última seriación no automóvil a cargo de Jesús Barcala e Jesús Figueiras de Celtialac Zafiro. Cando vos queirades... perdón, recordade que hoxe hai que asinar ao remate da xornada. Vale, que ninguén se esqueza. Así está ben. Buenos días. Buenos días. Hola, buenos días. Yo soy Jesús Barcala, de la empresa Celtialac, y él es Jesús Figueiras, que es de la empresa de Zafiro, que es uno de nuestros distribuidores. En este caso nosotros vamos a hablar de lo que es la reparación de plástico con productos de Misplas, distribuidos por Zafiro. Pero antes de dar paso a eso, yo quiero presentaros un poquito qué es Celtialac, qué somos. Nosotros somos una empresa que estamos situados en Santiago, que nos dedicamos... ¿Se escucha? Sí. Que nos dedicamos sobre todo a la reparación de carrocería o a servir productos para la reparación de carrocería. Somos distribuidores, o sea, nacimos en 2019, somos distribuidores de, sobre todo, 3 marcas que es nuestro 90% del catálogo. Glasury RM, como digamos nuestras marcas primicias de pintura, y después estamos de la mano de Zafiro como proveedor de todos aquellos productos necesarios para hacer una reparación de carrocería, que es nuestra especialidad. Yo creo que todos conocéis estas 3 marcas o las asociáis con lo que hay en muchos talleres de carrocería. Como aquí veo que todos sois profesores o estáis, digamos, destinados al tema de formación profesional, nosotros desde Celtialac sí que le damos mucha importancia a la formación. Formación tanto a profesionales, tanto de talleres como también en algunas escuelas educativas que colaboramos con ellos, como también con esos chavales que todos vosotros estáis intentando formar para que algún día pues estén formando parte de este mundo de la carrocería. Entonces ahí también quiero hablar sobre la formación que nosotros también damos en tanto de la parte de químico. Este es el centro nuevo de formación que está en Guadalajara, de BASF. Aquí se dan las formaciones de Glasury y de RM. Está recién renovado desde hace 4 años. Echadle un vistacito.
Como podéis ver, era el centro de formación de Remy Glasery, recientemente renovado hace 3 añitos, 4 años, que no está nada mal. Estos somos nosotros, nuestra central en Viñadoiro. Desde allí distribuimos para todo Galicia. Tenemos también un centro de formación que es el que nosotros usamos para temas internos y con Zafiro, que ese centro de formación está situado en Madrid, que es donde damos también la formación no de pintura, sino de temas como los que hoy vamos a explicar, que es reparación de plásticos o otro tipo de formaciones que también son necesarias en el sector. Dale. Zafiro. ¿Qué es Zafiro? Pues Jesús, que ven la parte de Zafiro, digamos que nos los puede explicar mucho más, pero realmente Zafiro es un proveedor global de herramientas para la carrocería. ¿Qué herramientas? Pues tú nos dirás qué herramientas. Bos días. Bueno, as ferramentas que nos distribuimos para o taller son distintas marcas, como poden ser pistolas, marca de Bilbis, rupes como lixadoras, pulidoras, infravermellos da marca IRT, lavadoras de pistolas da marca Dresster, distintos anexos que son precisos para a reparación de carrocería, chámense cintas, plásticos, removedores, vasos de mezclas, papel de enmascarar. Son todos os produtos que nos distribuímos desde Zafiro a nosa redistribución, que conta con 250 empleados, dos cales o 80% son técnicos distribuídos por toda España. Para nós é importante, pois, temos unha ecoloxía, temos certo compromiso ca sostenibilidade. Intentamos que dentro de ser unha empresa de produtos químicos, producir o menor número de residuos e ser sostenibles co medio ambiente. Todos os produtos que intentamos vender, intentamos que os nosos proveedores tamén nos axuden a facer produtos dentro que sexan o máis eficientes e o máis sostenibles posibles. Pasa. Aquí, por ejemplo, espera un Tiago. Aquí, por ejemplo, veo varios productos o varias líneas de productos que en este caso utilizan, en el caso de los dispensadores, utilizan lo que es papel reciclado, cartón reciclado. Sí. En el caso de los removedores, pues son productos de plástico reciclados. El papel, por ejemplo, viene de bosques de madeiras sostenibles. Y lo que es la pasta de manos, que es sin microplásticos. O sea, al final eso son pequeños granos de arena, pues que ayudan, todo ayuda. Bueno, aquí podemos ver distintas accións que promovemos desde Zafiro. A que vemos aí a de plantar un centenar de árbolos, iso foi cunha campaña que fixemos de lixa, e por cada caixa de lixa aportábamos un diñeiro para unha reforestación nun monte de Ávila. Aí dá os datos do que fixemos. Outra das campañas que se fixo no ano 25 foi na limpieza de praias, que iso está feito na zona de Coruña. Unha limpeza, pois, colaboramos cunha ONG que se dedicaban a retirar plásticos das playas. Normalmente, pola campaña de Nadal, dedicámonos á recollida de xoguetes para organizacións como Cáritas ou distinto tipo de ONGs. Son, pois, accións que tentamos facer desde Zafiro para o medio ambiente. Pasa. Sigues. Aquí es donde empieza la parte de, que es lo que estuvimos ayer haciendo en el stand, que esto es lo que es en sí
la reparación de plástico. Que algunos sí que nos conocéis de las Galicia Skills o de algunas formaciones que hicimos en los centros, donde formamos a los chavales pues, a hacer esas reparaciones en los paragolpes. Sí. Bueno, ahora imos empezar a falar como nos colaboramos con este fabricante Misplas, é un fabricante francés que se dedica a todo o que é a reparación de plásticos, desde pasa Iago. Este fabricante fai o que son grapas, o que son bicomponentes, mallas e as ferramentas para reparar os plásticos. Neste caso, vamos a presentar esta máquina para poder reparar plásticos, que se chama Magic Staple. É unha soldadora que nos permite reparar, soldar, meter grapas e introducir malla nos plásticos sin necesidade de conectala á rede. Traballa con batería, ten distintos niveles de potencia, dependendo do que teñamos que facer, meter unha grapa de 0,6, de 0,8 ou incluso de 0,9, que como todos sabemos, quen lle dá a resistencia a un plástico é o grosor da grapa que estamos colocando, sempre cando o plástico teña dimensión para soportar esa grapa. Con esta máquina permítenos colocar todo tipo de grapas, desde 0,6 a 0,9. Somos quen de colocar 2.000 grapas, co cal nos dá para facer un traballo extenso, e 35 minutos a máxima potencia. Isto é dicir, cando temos que introducir un trozo de malla. Un trozo de malla solemos ter que introducilo cando temos que facer un aporte de material, que nos falta pois un pedazo de plástico. Si temos un burato no noso parachoques e non temos maneira de rellenalo, o que se fai normalmente é colocar un trozo de malla pola cara interna e despois pola cara externa fundimos plástico moído, un plástico universal e repoñemos a parte de plástico que nos falta. Entonces, cando decimos a máxima potencia, estamos falando nese tipo de reparacións. Sí. Decir desta máquina que ten distintas maneiras de traballar. Na súa composición podemos traballar así de forma corta ou temos 2 electrodos para poder estirala, sobre todo cando traballamos nun pase de rodas nunha parte interna, poder acceder á parte de diante sin necesidade de sacar a roda. A ventaxa que nos dá que ao non ter cables nin nada é moi manejable para poder traballar, tanto en horizontal como en vertical. Podémola cambiar, é moi sinxela de utilizar. Podemos ás veces meter grapas na cara de dentro sin necesidade de sacar o parachoques, tanto por dentro como por fora. Todos sabemos que se podemos reparar pola cara interna e por onde debemos reparar, pero non sempre é posible. Dicir tamén deste fabricante que posee, como estades a ver na propia diapositiva, unha serie de grapas. Moitas delas son universales que calquer fabricante fai, pero ten unha serie de grapas que son patentadas, que son feitas por eles, que valen para a reparación interna ou para a reparación externa. Falo de grapas como esta e esta. Grapas que fan o ángulo normalmente das roturas nos cantos dos parachoques. Pasa a diapositiva, Iago. A maiores, bueno, aquí temos a diapositiva onde vemos as grapas que son as estándares e as outras que son patentadas polo fabricante. Digamos que este fabricante, o sea, como él dice, es fabricante. Todos los cartuchos, como podéis ver, todos los cartuchos de bicomponentes, tanto de POSIS como de pegado, son de fabricación propia. Incluso las grapas, como él bien dice, hay 3 grapas estándar que todo el mundo conoce en el mercado, que son un poco las que se ven. Y pues hay diferentes grapas patentadas que son propias de Misplas, que sí es cierto que las tiene para ellos, pero también las fabrica para otra gente, para otros
otras comercializadoras. Pero digamos que son grapas diseñadas por Misplas para reparaciones y procesos de Misplas. Pasa a diapositiva. Para atrás. Paso. Ahora imos ver un pequeno vídeo de como facemos a reparación coa Magic Stapler. Cando temos unha patilla rota, como podemos reparala introducindo unha grapa pola parte interior. Ten potencia suficiente como para poñer a grapa ao roxo vivo. Como no sé si visteis en el vídeo, que la máquina también tiene posición en la parte inferior para trabajar a 90 grados. ¿Veis? Podéis meter las grapas en la parte delantera para trabajar de forma directa. De frente. O en la parte inferior, sí. Bueno, inferior o superior, cambiándole el ángulo tal, para poder trabajar en diferentes ángulos. Lo que está haciendo es un útil calentar la pieza. Entiendo que es para moldear un poco la pieza para que vamos... Para darlle forma á peza que queremos reparar. Claro. Aí vese perfectamente que queda sujeta. Esta é outra reparación onde temos unha raja. Estas son as grapas que eu estaba a falar, que son específicas. É unha grapa interior que nos ven ca curvatura feita, quinda que ao final non sexa a curvatura ao 100%, o único que nos vai faltar é darlle un pouco ao mellor o ángulo que lle damos con alicates para acabar de adaptala ao ángulo do noso plástico. Pero si ven ca forma para colocar no lado interno ou no lado externo, dependendo que tipo de grapa sea que aquí imos a colocar. Como digo, grapa, por lo que veis, aunque ahí en el vídeo no se ve bien, debe ser una grapa de 0,9, que no todas las máquinas del mercado son capaces de fundir una grapa de 0,9. Sempre que podemos, as grapas colocámolas pola cara interna, porque é por donde vamos a poder reforzar e non temos o risco de que nos queden altas as grapas para despois poder repasar e pintar. Aí está facendo o repasado, está limpiando e agora vai desengrasar para poder aplicar un bicomponente, porque sempre vamos a ter a raja para que cando pintemos pola cara de fora esa raja non nos marque despois de pintar. Entonces o que fai é colocar un pouco bicomponente para sellar a raja e ao mesmo tempo quedan cubertas todas as puntas das grapas para que non se nos oxiden. Como se pode ver, ten dureza suficiente. Aí vemos outro tipo de reparación, unha raja. Usamos unha grapa normal, moito máis larga que as convencionales, para que colla máis campo e nos faga máis superficie de soldadura, máis superficie de apoio. Distintas grapas, para distintas formas, para que collan máis campo. Aquí, como veis, se está haciendo una reparación por la parte exterior de un paragolpes. No es lo más adecuado, pero a veces é necesario. A veces non é necesario. Non podemos desmontar o parachoques ou non queremos ou que sexa, e hai que facelo desde a cara de fora. Desde a cara exterior. Entonces, bueno, sempre ter un pouquiño a precaución de embutir un pouco máis as grapas para que queden máis enterradas, pero que se pode reparar tamén pola cara exterior. Sempre que
que repasemos. Neste caso está eu facendo cunha lixadora porque xa ten soldado, pero para repasar normalmente os plásticos temos que facelo con unha radial. Se facemos cunha soldadora, cunha lixadora, o que nos fai é que nos quenta o plástico e o bicomponente se nos vai a despegar, non vai a quedar pegado, non remata ben. Os bicomponentes estruturales, os que usamos normalmente pola cara de dentro e algo ás veces pola cara de fora, porque os temos que pasar da cara de dentro á cara de fora, sempre os debemos repasar con radiales. Se os traballamos con lixadoras normales, o que nos fai quecen e non rematan ben. Os únicos bicomponentes que usamos na cara de fora para acabado son os eposídicos. Eses si os podemos lixar con lixadora. Eposídicos na cara de fora e estruturales na cara de dentro. ¿Qué es esto que está usando? Ese polvo universal. Vaise a pinza. Ese é o que eu falaba antes, cando usamos a máquina a plena potencia. Podémosla usar, como fixo nesa reparación, que colocou unhas grapas pola cara de dentro e para tapar a raja que lle quedou unha vez soldado, colocou polvo moído, un polvo universal que é válido para todos os plásticos e o fundimos, o integramos no parachoques, fundindo ese polvo co propio parachoques por temperatura. O repasamos. Para todos los plásticos que sean termoplásticos, que sean soldables. Sabéis que hay en el mercado plásticos llamados los termostables. Sí. Eses plásticos só son reparables con bicomponentes. Non aceptan grapas, nin aceptan soldaduras. Este polvo sí valdría para todos los... Perdón? Este polvo sí valdría, o incluso universal. Las varillas, para todos los paragolpes, de agua que sea, ABS, poliuretano... Para todos, é universal. O podemos usar para todos os plásticos. Funde para todos os plásticos. Non é necesario tocar o propio plástico, simplemente por aproximación que a temperatura que lle dá xa o funde. Se o tocamos moito, todo o contrario, o que fai é pegársenos moito na punta do útil. O que vos decía, que lixamos con unha radial. Esta é a reparación que estaba a falar antes, cando temos falta de material pola cara interior, introducimos malla metálica e aquí é onde a máquina traballa a máxima potencia, posto que temos que fundir a propia malla para introducila dentro do plástico. E a máxima potencia é que han de traballar media hora. A máxima potencia aguanta media hora. 35 minutos. Estamos a falar que esa punta normalmente está ao roxo vivo para fundir. Fai unha función parecida. A máxima potencia no trabaja sempre. No. Solo nestes casos. Quieres fundir o el polvo o quieres derretir una parte del paragolpes a reparar. A máxima potencia é cando fundes o polvo co outro útil ou cando integramos a malla dentro do propio plástico. Son as dúas opcións que traballamos ca máquina a máxima potencia. Aí estamos falando de usala durante 35 minutos. No caso das grapas, falamos de sobre 2000 grapas, porque o tempo de colocación de grapa é instantáneo. Requírelle de moita menos potencia a máquina. Por la parte exterior se recubre del polvo. E como vedes, prácticamente non fai falta tocalo. Importante abrir con unha fresa para que se nos integre o plástico na mesma altura.
é un proceso bastante rápido. Parece máis lento ora cando estamos contando, pero cando te pos a facelo, realmente vai rápido. Despois, na cara de fora, ben podemos aplicar un bicomponente aposídico, como dixen antes, ou unha masilla de plásticos, o que consideremos para rematar e pintar. No caso do aposídico, se pode aplicar directamente e se pode aparexar sin máis. No caso das masillas de plástico, pois, bueno, hai que ter en conta que ao mellor necesitamos un promotor de adherencia antes da aplicación da masilla. Listo. Hay una frase que sale en algún logo de Misplas que es muy llamativa, que es: un plástico reparado es un plástico menos producido y un plástico menos desechado. Quedaros con eso, cuando se puede reparar, evidentemente. Como comenté, nosotros este tipo de herramienta, en muchos centros sí que hacemos formaciones y la enseñamos con nuestro técnico Yago. Quien quiera verla, conocerla y hacer cosas con ellas, nosotros estamos encantados de que palparla, tocarla, os la enseñamos, os la dejamos, la probáis y la disfrutáis. O sea, eso es un poquito... Decir que somos proveedores das skills, algo que vos sabedes perfectamente o que é, tanto das skills autonómicas como das skills nacionales, somos colaboradores con esta máquina. A parte de reparación de plásticos, colaboramos cos distintos centros, que os sepades, por si en algún momento vos podemos ser de axuda. Y nada más, muchas gracias. Gracias. Moitas grazas, Jesús Barcala e Jesús Figueiras, por esta estupenda explicación. Pasamos da reparación de plásticos a diagnose de automóvil por termografía. Lle cedo a palabra a José Manuel Carbia Pichel, do CIF Politécnico de Santiago. Perdón, temos... Perdoade, son novata nesto. Hai un tempiño para poder facer algunha pregunta, se alguén quere preguntar aos relatores de reparación de plásticos algunha cuestión que non quedara clara. Ninguén? Pois, entón, ahora sí, continuamos. Grazas. Continuamos con José Manuel Carbia Pichel, que está colocando automóvil. Sí. Bueno, antes de nada agradecer a organización que nos invitasen. Un pouco do que vos vou a enseñar é unha aplicación que, bueno, está na industria, evidentemente,
desde hai tempo, pero que cada vez pois cobra máis importancia. Paso eu xa. Vale, gracias. Cada vez creo que, sobre todo, co vehículo eléctrico, pois que está cobrando cada vez máis importancia, non? Que sería facer unha diagnosis de certos elementos máis rápida e ao mesmo tempo tamén incluso preventiva. Non solamente que ver que é o que falla, senón ver que é o que pode fallar, non? Que sería a parte, se cadra, pois, máis relevante, non? Para eso necesitamos, pois, apoyámonos na cámara termográfica e necesitamos tamén moito entrenamento. Non é que a cámara nos vai a decir isto falla porque isto está mal ou isto ten un código de avería, aquí non hai códigos de avería, aquí solamente hai visión, non? Visión e podemos, como non hai tampouco datos de moitos elementos, temos que ter un entrenamento constante para que esa información pois podemos levala a cabo, non? Poder levala a cabo e ter, digamos, conclusións a hora de facer un diagnóstico. Basicamente sería eso, non? Ben, non sei. Está? Vale, bueno, isto sería un poquinho as aplicacións, non? Para componentes mecánicos, non solamente componentes eléctricos, evidentemente en electricidade estáse utilizando moito, non? Unha resistencia, un falso contacto ou calquera cuestión dese tipo, pois vai a ter unha consecuencia, unha trazabilidade desde o punto de vista térmico, polo tanto, vai nos a indicar que hai un posible fallo ou un posible error dentro do componente, non? Está pasando solo. Vale. Identificación de elementos eléctricos tamén, non? Vamos a ver, teño o coche arrancado, por exemplo. Non sei se hai unha cámara que se poida ver. Bueno, despois temos ao final. Moi ben, vale. Ben, entón, non sei que pasou aí, que un pequeno problema técnico. No, pero facemos ao final o da cámara, vale? Paso vos primeiro a presentación porque hai máis fotografías e comparativas que podemos ver. E despois un pequeno exemplo no vehículo, non, para que vexades un pouco tamén o potencial que pode ter este tipo de diagnosis, non? Ben, aquí é o que decía, podemos facer comparacións de temperaturas, moitas veces como non vamos a ter, digamos, un dato concretamente de que temperatura é a correcta. En temas de conductores, por exemplo, sí que podemos determinar que normalmente con 10 grados por encima da temperatura ambiente ese circuito está funcionando dentro de rango, non? Despois, todo o que suba por encima da temperatura ambiente, evidentemente, pois vai aumentar a gravedade do fallo, non? Entón, entre, bueno, menos de 10 grados por rango normal, entre 10 e 20 rango leve, e así sucesivamente, non? Despois, que sea máis crítico ou menos crítico, sempre vai a ser depender un pouco do componente, evidentemente, non? Neste caso, por exemplo, bueno, unha pequena explicación, así do que se ve en pantalla. Non sei se ten punteiro isto. Ten punteiro? Non ten, non? Bueno. Se vedes aquí do lado esquerdo, que aparece C41,7, en ese caso, o que nos está indicando é, vedes unha pequena aspa no centro da cámara, no centro da imaxen, está nos indicando cal é a temperatura que está ese punto da imaxen, vale?
Despois, o que temos do lado dereito, esa escala que pon A 50,8 e A 18,1, é a temperatura máxima e mínima que hai dentro desa pantalla. Non? Por lo tanto, todo o que vemos aí vai estar entre 18 grados e 50 grados. E concretamente ese punto vai a ter unha temperatura de 41 grados con 7 nese caso. Vale? Eso é un pouco para interpretalo. A cámara pode funcionar tanto en modo automático, como se fora un polímetro, non? Adaptando a súa escala, ou en modo manual. Por exemplo, nós se queremos comparar temperaturas dun elemento mecánico dun vehículo, pois eu que sei, por decir un exemplo, temperaturas de disco de freno da roda dereita e da roda esquerda, non? Que esa temperatura podemos indicar ao mellor tamén un posible fallo, sea por exceso de temperatura porque hai un agarrotamento mecánico, ou sea por baixa temperatura porque non frena, non? Entón, debemos coller e pasala, como está no outro lado, se vedes abaixo que pon auto, pasala a manual, porque entonces nese caso damoslle nos o rango alto e o rango baixo. E podemos facer comparacións sin estar dentro do mismo elemento a medir, non? Porque esta cámara sempre nos vai a dar un rango entre, bueno, pódense elixir os colores, entre prácticamente blanco e prácticamente negro, un azul oscuro, vale? Pode ser que ese naranxa ou prácticamente blanco pois estea en 50 grados ou que estea en 500. Entón, cando nós queremos facer comparacións, pasaríamolo a rango manual e podemos ver, sacar unha imagen, sacar unha foto, gravar un vídeo e ver que é o que está ocurrindo aí, non? Ten a función tamén de doble imaxe real, imaxe térmica. Neste caso, bueno, vedes aí claramente onde está, digamos, o componente que está funcionando ese relé, non? O relé ese do medio que está señalado co dedo, pois vese claramente moito máis quente co outro. Que hai que facer despois? Claro, comparar varios relés dese mesmo tipo para saber se realmente está funcionando todo dentro dese rango, porque non hai información técnica, digamos, que nos apoie esa temperatura, non? Aí é onde entra todo o tema de entrenamento. Como pasaba no seu día, que non había referencias tampouco de moitas curvas de osciloscopio, pois aquí tampouco temos referencias térmicas de moitísimas cousas, non? Entón, ten que haber, digamos, un entrenamento constante da persona que está realizando isto, non? Este caso tamén é un caso moi sencillo, bueno, este sería unha luneta térmica, moi fácil tamén, non é necesaria unha cámara térmica para isto, pero, bueno, para que vexades un pouco en que consiste. E aquí, este que vedes aquí, é unha imaxe moi significativa, non? Bueno, este é un elemento que tiñamos, non, para generar señales PWM, e neste caso hai un conector que está fallando, vale? Se fora un vehículo, tanto o cable que está do lado esquerdo como o que está do lado dereito, que brilla moito ese conector, un é o positivo e outro é negativo do mesmo elemento, polo tanto a intensidade é a mesma, a que pasa polos dous, non? Bueno, pois ese sería un claro exemplo de un fallo a futuro, vale? Vemos que un terminal pois non ten temperatura, bueno, ten unha temperatura razonable, e o outro terminal do mesmo elemento, que polo tanto ten o mesmo consumo, ten unha temperatura moitísimo máis alta, non? Entonces aí, pois sería, digamos, bueno, este elemento vai a fallar, eu teño que cambiar este conector antes de que ocurra, non? Unha cousa, bueno, tan simple, isto sería os sensores de aparcamiento, por exemplo, non? Que se vedes a imagen dereita e a imagen real, digamos, sin infrarrojo, e a outra sería de infrarrojo, non? Simplemente, bueno, pois tamén o mismo, se ese non estuvese activado, non habería ese contraste de temperatura, non? Non se vería, veríase todo a mesma temperatura. Este sería, por exemplo, un fusible activo a intensidade nominal, vale? Se os sometemos a intensidades máis altas, pois vai subindo hasta chegar aos bueno, chegan sobre 150 grados aproximadamente no momento do corte, 150 incluso algo máis, non? Van subindo a temperatura hasta que falla. Podemos, desta maneira podemos coller e mirar, por exemplo, unha caixa de fusibles, e se algún fusible está sobrecargado, simplemente con unha visión,
non? Daríanos xa onde pode estar o fallo, vale? Vedes o da dereita, está a 110 grados nese caso, non? Ainda está funcionando todo, perfectamente, non? Continuaría subindo hasta que chega un momento que se funde, se produce o corte, non? Aí xa estaría pois, por riba da intensidade nominal. Por exemplo, o típico avería do mellor dun fusible que se funde esporádicamente, non? Pois sometelo a carga e ver se realmente pois, está traballando fora de rango. Xa digo, esta é unha cuestión para diagnosticar e ver as cousas un pouco con máis rapidez tamén, non? Ou cousas que están máis inaccesibles. Eso non quita que despois ao mellor teñamos que meter un perímetro e ver realmente o que está pasando aí. Pero a simple vista xa temos localizado o problema, polo tanto, tamén é tempo que estamos aforrando, non? Ben, esta tamén é unha imagen curiosa, non? Porque, bueno, é a salida dun colector. Esperábamos ver temperaturas moi altas, non? E sorprendernos bastante esta cuestión, non? Porque, se vos fijades, a temperatura alta está na soldadura, non? Un pouco para tamén falar do que serían os metales, os materiais cos que están feitos colectores e catalizadores, non? Que ten unha conductividade térmica, digamos, diferente, non? Un catalizador e un filtro de partículas, pois colle temperaturas moi elevadas e realmente esas temperaturas, pois hai que, de alguna maneira, limitalas. Pois unha das maneiras é utilizando metales que son baixos conductores térmicos, non? Na soldadura, como non está construído con ese tipo de metal, a soldadura pois, dá unhas temperaturas moi altas, cando o resto do material realmente non o dá, non? Este é un pequeno vídeo tamén que se grabou, non? Da mesma parte do colector. Son da temperatura de escape. Non? Fijadevos aí tamén, bueno, neste caso, xa vedes, a diferencia de temperatura de ver a soldadura a ver o resto do colector, pois hai unha, bueno, é sustancial, desde logo, non? Bueno, este sería un disco de freno que se someteu a, digamos, un pouco a estrés. O que vos decía, neste caso, ao mellor, se queremos facer unha comparación de salimos co coche a carretera, frenamos, facemos unhas frenadas bruscas e demais, e miramos a temperatura, se non temos un frenómetro disponible para poder facer unha medición de outra forma, pois simplemente poñémolo en manual, vemos a imagen dun lado, vemos a imagen do outro e comparámola, non? Bueno, este sería, bueno, certas temperaturas que se colleron de alternadores e demais. Hai unha imagen tamén do aire acondicionado, por exemplo, bastante útil no caso, por exemplo, do Zoe. Sabedes que a veces está funcionando como bomba, bueno, en función calor para calefacción, outra vez está funcionando en modo frío. Ver as electroválvulas que saltan, por onde se está distribuindo e por onde se desvía o refrigerante en cada caso. Entonces, desa forma, tamén de forma bastante didáctica podemos chegar a esas conclusións, non? Por exemplo, se está en modo frío, se está calor, por onde está entrando. Un radiador que este obstruído vai haber unha parte sempre máis fría ou máis quente que outra, polo tanto, se hai obstruccións internas, pois tamén a podemos ver con este tipo de tecnoloxía. Este sería outro sensor de aparcamiento. E esta tamén é unha imaxen interesante. Esta é unha calefacción eléctrica de un Zoe, non? A parte que vai dentro, a parte eléctrica, digamos, da calefacción a que ten de apoio. Leva 3 resistencias, e en este caso estaba funcionando unha delas solamente, non? Aí claramente vedes aí a diferencia, esos son 3 cables que entran dentro do conxunto, non? Entonces, o primeiro dos 3, vedes que está como máis brillante, non? Simplemente xa, apuntándolle a cámara, sabemos cal é a resistencia que está funcionando e cal é o cable que está alimentando. Neste caso, os consumos son moi altos e vese moi ben tamén, non? Sería outra aplicación tamén desta tecnoloxía. Ben, isto é un pouco máis do resto.
E agora, por exemplo, teño aquí este coche arrancado. Podemos cambiar agora para a cámara. Está. Bueno, vale, aquí xa vedes, por exemplo, se nos vamos aquí á caixa de fusibles, vedes cales serán os relés que están activados, verdad? Estes serían os relés, todos da caixa, simplemente nun vistazo. Sí. Moitas veces o que fago é poñer o dedo, porque así detecta a temperatura do dedo e vexo cal é o que sale, non? Pois, este sería un pouco o exemplo. Non sei se o ves desde aí. A ver. Védelo por aí, verdad? Un pouco a utilidade desta tecnoloxía, non? Baterías eléctricas, non? Toda a instalación eléctrica de alta tensión dun vehículo, non? Pois é unha ferramenta moi útil, xa digo, non solamente para... Sí, listo. Para unha diagnosis dunha avería, senón para unha futura avería para saber que é o que pode pasar. Se un módulo se quenta excesivamente con respecto aos demais, se un conector de salida hacia un motor está excesivamente quente con respecto a outro, non, ese análisis por comparación nese caso sería un pouco, digamos, a ventaxa fundamental desta tecnoloxía. Bueno, non sei se tendes algunha preguntiña. Non, bueno, pois por min nada máis, deixo volle a presentación á organización por se queredes utilizar tamén, para que vos facilite. Vale? Moi bien. Gracias. Hola, pasamos a ronda de preguntas para José Manuel Carria Pichel. Non sei se hai alguén que quere facerlle algunha consulta.
Pois, mentras preparan os compañeiros da última intervención, esperamos uns minutos. Aquí. Parece que xa casi está todo listo para esta última sesión formativa da mañá, que será demostración de reparación en vehículo eléctrico a cargo de Pablo Vila, do CIF a Xunqueira, acompañado por Paco Guimarei e Pablo Calveiro. Un aplauso, por favor.
¿Ya? Sí. Hola, buenos días. Yo hablo bastante alto, yo creo que puedes bajar un poquito. Venga, bien. Bueno, vamos a... Después de lo que hemos visto aquí de los compañeros, yo lo que quiero exponer tanto con Paco como con Pablo es un poco el proceso que se está desarrollando ahora mismo en los talleres para la reparación de los vehículos eléctricos. Estamos muy acostumbrados en el taller ahora mismo a hacer un proceso de sustitución de piezas. Lo que era la antigua mecánica de reparación de un vehículo, coger la pieza, restaurarla, repararla o buscarnos la vida de tal forma de que los vehículos vuelvan a funcionar, no comprando una pieza, sino repararla, ese proceso se ha perdido totalmente. ¿Qué pasa? Con el vehículo eléctrico volvemos un poquito a lo que era la mecánica antigua, aunque parezca una cosa absurda, ¿no? Porque la máquina eléctrica está más que comprobada. La máquina eléctrica no va a dar tantos fallos mecánicos como nos puede dar un motor térmico diésel que tenemos actualmente. Entonces, antes de bajar un motor eléctrico de un vehículo, lo que tenemos que hacer es una comprobación exhaustiva tanto de todos los componentes que rodean ese vehículo. Entonces, ¿qué pasa? El problema que tenemos es que todo el taller que tenemos preparado hasta hoy en día tenemos unas herramientas, que sí, todos tenemos un autoclé, tenemos una máquina de diagnosis tradicional, un polímetros, depende de lo que se dedique el taller, pues así tiene unos métodos u otros. Esa herramienta es insuficiente para trabajar en el vehículo eléctrico. ¿Por qué? Porque como vamos a ver aquí, tenemos un peligro de alta tensión, que ya veis, aquí tenemos ya vallado para que no se electrocutéis ninguno de vosotros, y porque aunque tenemos aquí una batería, esta batería os voy a engañar, porque realmente no es alta tensión, que son 48 voltios, porque es de un Twizy. Lo traigo aquí por si tocaba a alguien para que no se muriese, llevas un buen carallazo, pero realmente no es peligrosa, ¿vale? 12 voltios, sabéis que ya dan, dependiendo de la intensidad, nos puede dar un despierte, pero hasta 60 voltios no es mortal en continua para el cuerpo humano, ¿vale? Entonces, a lo que me voy a referir es que la reparación ahora mismo en el vehículo eléctrico conlleva eso, una inversión grande para el taller, volver a diagnosticar minuciosamente el vehículo para localizar bien la avería y poder reparar, no es solo cambiar piezas. Claro que sí, que cuando lleguemos al módulo, que os voy a enseñar ahora los diferentes componentes del vehículo eléctrico principales, ¿vale? Es todo... Son 30-40 minutos que os voy a hablar aquí, a dar el coñazo para cerrar esto, pero vais a ver que son diferentes piezas que quiero que identifiquéis y que tengáis claras. Nosotros, principalmente, ya tenemos que comprar, para poder diagnosticar el vehículo eléctrico, o bien lo hacemos con sondas con temperatura, como veis ahí, pero no todo el mundo tiene los conocimientos para ello. Pero lo más fácil es tener una máquina de diagnosis que nos dé acceso a lo que es el equipo eléctrico de alta tensión. Entonces, las propias casas de máquinas de diagnosis ya nos venden ahora kits específicos para vehículos eléctricos, ya con lo que sí, sube el precio siempre, ¿vale? Con su máquina tradicional, más un componente específico con un módulo para poder intercomunicar con los diferentes componentes. Vale. Tenía antes buscado y se me quitó. Disculpad un segundo. Vale. Ahora vais a ver que aquí os tengo un despliegue pequeño así de diferentes piezas que vamos a ir viendo después con más calma, ¿vale? Veis que son diferentes componentes, como puede ser un inversor, un cargador on-board, un header, que es un calefactor, por ejemplo, para la calefacción de los vehículos eléctricos. Tenemos un climatizador, un compresor scroll de aire acondicionado para ellos también. Tenemos un alterno arranque y la batería de alta tensión, ¿vale? Estos son componentes que tenemos dentro del vehículo que van a sustituir a los componentes tradicionales, ¿vale? Ya no tenemos, en los híbridos sí que podemos tener algún componente movido todavía por correa de estos de tipo aire acondicionado, pero el motor lo vamos a usar sobre todo para generar energía, no para mover el vehículo, ¿vale? Vamos a ver. Bien. ¿Qué nos pide ya, en principio, para tener un taller eléctrico, poder trabajar con vehículos eléctricos? Pues una especialización, ¿no? O sea, en las casas oficiales
Ellos tienen a sus propios técnicos con sus propias acreditaciones, que tienen que hacer unos cursos específicos para acreditarse en ellas, y nosotros, desde la formación profesional, pues ofrecemos unos ciclos, ¿no? Unos cursos de especialización, como son el de ciclo medio o el de superior, que realmente cualquiera puede tocar, teniendo conocimientos, puede tocar el vehículo eléctrico, pero es aconsejable que un técnico realmente pueda lo que es hacer la desconexión de seguridad y que un experto ya pueda trabajar en lo que son las baterías de alta tensión, ¿vale? Que eso es ya si abrimos un módulo, si poder trabajar con la alta tensión ya directamente. La máquina ya veis que nos va indicando, ya nos avisan y ellos lo que quieren es asegurarse de que te dan las herramientas, pero que tú tengas conocimiento de lo que vas a hacer, ¿vale? Que no vas a hacer ninguna animalada y que estás cumpliendo todos los requisitos que te están pidiendo. Os indica que tenemos un descargo de responsabilidad, que ellos nos hacen cargo de nada lo que hagas mal, ya os lo avisa bien ahí y tal, y luego tenemos pues unos EPIs que son específicos, como os indicaba, ¿vale? Esos EPIs son caros, no son baratos y hay que acostumbrarse a usarlos, porque cuántas veces vamos al taller y está el paisano con el esmeril afilando una broca, tal, y sin gafas de protección, ¿vale? Ahí, dentro de lo malo, te puede saltar una chispa a un ojo y, bueno, no es mortal, ¿no? Pero aquí, sin embargo, no ponerte los EPIs, aquí os va a hacer el outfit, ¿no?, de este verano, el amigo Francisco, que os va a enseñar todos los componentes que tenemos, ¿no? Ahí tenemos un casco, ¿vale? Estos cascos realmente lo usaríamos ¿para cuándo? Para cuando estamos trabajando debajo del vehículo a alta tensión y podemos tener pues un roce con él, ¿vale? Un choque indirecto con el vehículo involuntario, ¿no? Pues si por ejemplo el coche no está bien de aislamiento, que eso lo vamos a ver después, pues podría ser mortal y deberíamos tener un calzado de seguridad específico, no tiene las punteras metálicas, la suela está específica y tenemos que cumplir toda una normativa que viene reflejada en el reglamento. El CP100, pues eso viene todo especificado y bueno, son normativas que me imagino que irán cambiando. ¿Qué pasa? En automoción son un poco más flexibles que en alta tensión de vivienda, ¿vale? Porque, por ejemplo, los guantes, aunque tienen una caducidad, hasta ahora, no sé si hay alguna cosa que diga lo contrario, nos permiten que mientras superen una prueba que hay de aire en su interior, que no lo pierdan y que no tenga ninguna ruptura o fisura visual, podamos seguir utilizándolos. La pértiga igual, tiene una fecha de caducidad, pero también como aguanta altas tensiones superiores a las que vamos a trabajar nosotros, pero nosotros en un vehículo, a no ser que sea un Tesla o una cosa así, no vamos a trabajar con 1000 voltios, ¿vale? Vamos a estar en rondo entre 400 y 800, más o menos las tensiones normales. ¿Se rompió? No. Bueno, es importante tener los guantes de protección, un traje de protección para que atrapamientos y chispas, posibles chispas, que si trabajamos con baterías, un arco eléctrico, por ejemplo, que nos pueda afectar, y después tener esto, una barrera de protección en la zona de trabajo, para las cuarentenas, eso. La pértiga, realmente, esto no vale para mucho, solamente cuando se quema el churrasco, para que lo puedas retirar de ahí y no se churrosque más, ¿vale? Esto, si tú tocas alta tensión, yo eso digo a los chicos muchas veces, perdón, esto es game over. Si tocas mal en un sitio donde no debes, no tienes más vidas, ¿vale? Entonces, eso hay que tenerlo muy claro en alta tensión. Por el resto, es muy sencillo, ¿vale? Hay que seguir siempre el procedimiento que nos piden y poder seguir trabajando. Las herramientas aisladas son muy bonitas, ¿vale? Tienen colorines, pero esos colorines no es porque sea para hacerlas más bonitas y pueden venderlas los de Facon o los de Forge, mejor la herramienta, no. Eso es para que, según las capas que tengan, así es la cantidad de aislante que tienen. Entonces nos permiten trabajar con una tensión u otra. Y según se vayan degradando, empiezan un color rojo, que están bien para poder trabajar en los 1000 voltios, y según vamos apretando y se van desgastando, pasan a un naranja. Ese naranja ya te está diciendo, oye, no sigas trabajando conmigo mucho, que me empiezo a desgastar, ya no aguanto esos 1000 voltios, ¿vale? Entonces, después de ese naranja pasa a un amarillo, ahí sí que ya tira con la llave, ¿vale? JBM, por ejemplo, os vende un maletín muy bonito y ya empieza en amarillo, o sea que no os fiáis mucho de ello, ¿vale? No quiero hablar más de las marcas, que después me dicen cualquier cosa. Tenemos ahí un megaómetro, ¿no, Pablo? Yo creo que, no sé si hay algún voluntario
que quiera probar. Yo esto cuando se me duermen los chavales en clase, lo que hacemos es, les doy a probar el megaómetro. ¿Quiere probarlo alguien? ¿Un voluntario? ¿No hay ningún voluntario por aquí? ¿Está de primera fila? Venga, vale, está primera fila. Estos tengo comprados que son del curso que tengo ahora de la FEDE y por eso vienen y me hacen esto. A ver, nunca lo he probado, sí. Vale, con esto lo que hacemos es medir el aislamiento del vehículo y lo que da es, podemos indicar una tensión. ¿Qué pasa? Nos da unos rangos diferentes, ¿no? De 50, 100, dale un poquito más, que este es fuerte. Venga, cambiamos aquí el range, le damos 100 y le mantenemos aquí impulsado. ¡Uy! Notó algo. Vale, ¿qué pasa? No damos es la tensión, pero no tiene intensidad, no lo vamos a matar. Pero para espabilar al chaval vale muy bien, o sea que es una herramienta fabulosa para clases. Bien. Lo que vamos a hacer ahora, después de que tenemos ya todo el elemento diagnosticado el vehículo, hemos puesto en seguridad, hemos seguido los EPIs que nos manda a ponernos el fabricante, y bueno, el reglamento en sí, pues lo que hacemos es proceder a identificar las averías. Muchísima parte de las averías que vienen al taller parecerá una tontería, pero no es de la batería de alta tensión, proviene de la batería de baja tensión, de la de 12 voltios. ¿Por qué? Esa batería de 12 voltios nos va a hacer que el vehículo abra contactores, tenga una línea Cheville que recorre todos los módulos, que es la línea de seguridad entre ellos. Entonces, si nosotros esa tensión de 12 voltios no la tenemos correcta, nos puede engañar el coche y decir, nosotros nos subimos en él y miramos lucecitas, miramos tal y ostras, parece que el coche está fenómeno. No. O sea, tú si no tienes amperaje para poder abrir esos contactores que te dan seguridad y que puedas abrir los contactores para la alta tensión pase y se convierta, aquí no tenemos un alternador, tenemos un convertidor de CDC que nos va a pasar de alta tensión a la tensión de trabajo del vehículo, ¿vale? Esos 400 o 600, 800 voltios los vamos a pasar a 14, ¿vale? Ese alternador que teníamos de correa ya no lo tenemos, ahora lo que tenemos es un convertidor que nos transforma la energía, la de 400 a 14 para que funcione bien todo el sistema. ¿Por qué tenemos 14? Porque los vehículos que hay funcionando normalmente, pues todo el mecanismo que tenemos de luces, mandos de volante, radios y todo eso, lo tenemos en 14, ¿vale? Entonces no vamos a cambiar todo el sistema que teníamos ahora porque a un zumbado se le haya puesto una batería de alta, no. Entonces vamos a seguir manteniendo lo que teníamos antiguamente y tal. Bien, la batería que tenemos aquí, ya os decía que, me va a decir que no. Espera, podéis ir pineando si queréis, chicos. Bien. Entonces, teníamos la batería de 12, que os digo que tenemos muchas posibilidades de que muchas de las averías vengan de ahí, entonces hay que tener el mantenimiento presente de ella. Después, claro, venir aquí a hablar del taller eléctrico actual, es amplísimo, ¿no? Porque tenemos tanto parte de... La parte mecánica va a seguir siendo la misma, ¿vale? Suspensión, frenos y eso. Frenos mucho menos, porque daos cuenta que hay taxistas con Prius con 1 millón de kilómetros que han cambiado las pastillas una vez en su vida de frenos. Entonces los frenos se deterioran mucho menos. ¿Por qué? Por el frenado regenerativo. Vale, el frenado regenerativo hace que el freno del vehículo se use para estacionamiento, cuando va a parar más o menos el vehículo, pero para poco más funciones. Entonces, lo que es el tema de frenado va a ser mucho menos exigente, pues veis coches de alta gama a veces con unas tamboras atrás. Y dices, vale, mierda de coche que me han vendido de 40 o 50.000 euros con unas tamboras. No, vale, eso muchos ahora ya lo cambian por estética, no porque realmente sea necesario para el frenado. ¿De acuerdo? Se nos ha... A ver si me habéis puesto aquí el modelo de la batería, ¿vale? A pinear ahí. Bien. Entonces, ¿qué pasa? Tenemos también sistema de clima. La climatización también es importante, ¿no? Sobre todo en un vehículo eléctrico. ¿Por qué? La batería, habéis oído todos que es delicada, es peculiar, ¿verdad? Ella necesita una gestión independiente de batería. Esa gestión de batería la va a hacer una centralita que tiene interna que se llama BMS. Esa BMS lo que controla es tanto el estado de carga de la batería como las temperaturas que tiene cada una de las celdas. Las celdas son... pues estas cositas que tenemos por aquí, ¿vale? La batería está formada por muchas de estas. Según el fabricante lo que nos diga, pues vamos a tener diferentes tipos de celdas, diferentes... ¿Qué pasa? La forma de la celda, pues la decide también el fabricante, ¿vale? Esta pila, que es como la que tenemos en casa, o de un patinete, que es una 18650, ¿vale? Eso se dice por 18 por el diámetro, 650 por el largo, ¿vale? Entonces, este tipo de pila tiene el mismo voltaje que esto, ¿vale? ¿Qué pasa? Esto es una pila tipo pouch, ¿vale? Esto es una celda tipo pouch que viene así ensacada, pues se llama así.
y esto es cilíndrica. Entonces, dependiendo qué tipo de pila quiera el fabricante, pues vamos a montar una u otra, que varía la capacidad también, ¿vale? Entonces, dependiendo que... Lo que tenemos también curioso es, por ejemplo, esta es más grande. Ah, pero esto ya no... Esta pesa más, tiene menos voltaje, esto ya no es níquel, ¿vale? Esto era lo que montaban los Prius antiguamente y esto pues es lo que montan ahora, ¿vale? ¿Qué pasa? En menos espacio, menos peso, tengo más potencia. Lo bueno que tienen estas pilas es que coches con 20 y pico años, que lleva un Prius funcionando por ahí, que ya tiene su historia, pues siguen andando con la misma batería. Coches con 10 años, con baterías de estas, y hay que cambiar la batería. Ese es el problema. ¿Qué pasa? Estas baterías sí que dan mucho mejor resultados, son más efectivas, funcionan fantásticas, pero se degradan. Y esa degradación, pues nosotros podemos intentar recuperarlos un poco, hacer trampillas y subirles el voltaje, a ver si espabila y esas cosas, pero no las hemos recuperado. Estas se han recuperado bastante bien. ¿Por qué? Porque tienen un efecto memoria que nosotros trabajando en ellas, balanceándolas, haciendo descargas lentas, que eso os voy a enseñar ahora una máquina que tenemos ahí, que le llamamos, bueno, esta es de Kunking, ¿vale? Que es un aparatito que lo vamos a ir, después os vamos a hacer una demostración. Entonces podemos tanto descargarlas lo que nosotros queramos, ¿vale? Y mirar la resistencia interna de las baterías, que es como se mira realmente el estado, la salud de la batería. ¿Qué pasa? Para cargarlas, la máquina de diagnosis normal ni nos descarga, ni nos dice, sí nos dice el estado de la batería, pero no hace nada más. O sea, hemos comprado una máquina de 15.000 euros, que realmente lo que nos vale es para conectarnos al vehículo y decir, estoy bien o estoy mal. Vale, si es muy práctico, porque yo me voy al desguace o me voy a comprar un coche usado, enchufo y veo realmente cómo está ese estado de batería. Entonces, para los que somos unos changas como yo, que nos gusta ir al desguace, pues me voy con la maquinita al desguace, la enchufo, me quiero comprar una batería usada, pim, pim, pineo, y digo, pues esta está buena, esta está mala, esta tiene 2 módulos mal, entonces entre 2 baterías puedo hacer una que funcione, que eso es lo que tenemos que hacer. Porque ¿qué pasa? Si yo a una batería que está mala le meto un módulo nuevo, porque tú imagínate, tienes 20 celdas y la celda 16 y la 14 están malas. Cojo, las quito y pido a China, que es donde las venden todas, ¿vale? Pido a China 2 celdas nuevas. Esas celdas van a funcionar y van a ir bien. Pero sin embargo nos van a degradar y van a obligar a las otras celdas a funcionar mucho más fuerte, ¿vale? Van a funcionar mucho más forzadas. Entonces, esa batería que teníamos más o menos, que podía aguantar mucho más, nos la va a degradar y la va a fastidiar. Entonces, lo que es aconsejable es que, por ejemplo, si tenemos que recuperar una batería, reparar esa batería, vamos a intentar buscar celdas usadas, ¿vale? Entonces, esas celdas usadas se las vamos a meter dentro de esa batería que estaba usada y las celdas más o menos van a tener una vida parecida. Entonces, ninguna, es como si tú vas a una carrera y corres contra un chaval de 18. Yo no voy a dar lo que dé el chaval de 18 por muy bien que esté de forma, ¿vale? Entonces, es lo que a mí me ayuda. La batería, entonces, de esa forma la podemos recuperar, ¿vale? Y se pueden seguir usando, tanto en litio como en níquel, como en cualquier tipo de material. ¿Perdón? No sé, vale. ¿Qué pasa? Entonces, claro, ese material, esas pilas, pues pueden volver a una segunda vida, ¿vale? Esa segunda vida, tanto se puede usar en vehículos como para estacionarias, que se está haciendo mucho ahora, para poner en una casa con placas solares, una pila con no tanta vida, por ejemplo, va para un vehículo con una pila con un 40% de vida ya no es útil. Pero sin embargo, para una placa estacionaria, para unas placas solares o tal, sí todavía se puede utilizar. Bien, seguimos, que si no me enrollo con una persiana y esto es tremendo. Bien, ¿cómo vamos? ¿Encontramos la batería o se ha perdido? No quiere entrar, eso, vale. Bien, estos son cosas de directo que sabéis que siempre triunfa, ¿no? Os sigo enseñando cosas. Vale, las baterías, lo que decíamos. Ahí lo tenemos. Sigo yo, Paulinho, no te preocupes. Vale, teníamos tal. Vale, seleccionar manual, buscamos el vehículo, que es un Twizy, ¿vale? Tenemos el 121 amperios, que es la capacidad total de la batería. Y aquí debería querer entrar, que está encendido el módulo. Si no tenemos encendido el módulo, está encendido el módulo. Perfecto. Vale, veis, aquí en la pantalla
vemos que la opción que nos da de diagnóstico para una batería es con el OBD, ¿vale? Eso lo conocemos todos. Entonces, si yo tengo el coche, puedo conectarlo al OBD y fabuloso. ¿Qué pasa? Yo en este caso no tengo lo que es el vehículo, tengo la batería. Entonces, lo que vamos a hacer es pinear la batería tal como nos manda la máquina. ¿Verdad, Paco? Le vas dando ahí. Vale. Entonces, vete dándole. Lo que hacemos es, conectamos, como veis, los dos cables de tensión. Vamos a alimentar la batería con un positivo y un negativo que nos da ya la propia máquina, ¿vale? Lo que tiene que tener es corriente de tensión, ¿vale? De calle, si no, ella misma con la batería que tiene dentro no da alimentado. Y después tenemos el CAN high y el CAN low, ¿vale? Que vamos a entrar por CAN bus a la BMS de la batería, lo que os hablaba antes, la centralita esa que tiene la batería, ¿vale? Que lo que gobierna es la temperatura, la carga y todo eso que tenemos ahí. ¿Qué pasa? Nosotros podemos, si queremos generar una batería, podemos comprar BMS por tipo daily y podemos programarlas, ¿vale? Podemos nosotros hacer las celdas y entonces siempre que hagáis una batería para un patinete, para lo que sea, tenéis que buscar una BMS apropiada para esa batería que estáis haciendo. Tantas 20S, pues tantas celdas que tengo para conectarla, ¿vale? Y la tensión que da. Lo hablo yo, pero tengo el micro. Venga. Hoy estoy, como tenemos un micro, pues al final copo yo todo y ya está. Paulino, puedes ir poniendo el kunking si quieres, porque así ya está. Vale. Bien, ahora mismo lo que está haciendo es comunicando la máquina con la batería. El otro día, por ejemplo, a nosotros a veces en el centro de formación nos dejan vehículos, algunos talleres que no están muy dados en la reparación de vehículos eléctricos y nosotros nos ofrecemos a diagnosticárselos, por ejemplo, ¿no? Pues si nos dejáis el coche, miramos a ver lo que tiene y si podemos repararlo, pues vosotros ponéis las piezas, nosotros lo reparamos. Entonces el otro día nos dejaron, por ejemplo, un Mercedes, un clase E, era un híbrido de alta tensión, de batería de 300, diésel, que por ejemplo hasta hace muy poquito no era normal ver coches híbridos diésel, ¿vale? Ese coche diésel, pues eso, porque normalmente sabéis que los coches híbridos son motores térmicos, lo normal es que sea un ciclo Atkinson si es atmosférico, si es un Miller si es turbo, y bueno, Volkswagen por ejemplo modificó los ciclos para no tener que pagar derechos y esas cosas, pero bueno, son cositas ya de ellos que no nos vamos a meter. Bien, entonces metimos la máquina, el tradicional, y nos decía que no podía haber contactores. Miramos a la batería estaba bien, la comprobamos fuera con esta máquina, estaba perfecta, fuimos capaces de entrar en la salud de la batería. Aquí realmente veis que nos está dando la salud de la batería. Veis que la tensión total tenemos en cada módulo, pues hay 3,6 voltios, 3,7 de máxima, ¿vale? Os indica 7,39, ¿vale? Y está mirando la temperatura de cada una de las celdas, veis que está igualada a 24, bueno, ahora se ha puesto 80, hemos matado a alguien, no, vale. Bien, os da el shock de la batería, la capacidad que tiene, más el porcentaje de vida que tiene. Entonces, con esto podemos saber muchas cosas. Si nosotros quisiésemos jugar con ellas, pues podríamos andar en cada una de las BMS y poder toquetear y ver cómo varían. Vale. Esto es muy práctico por eso, porque os digo que podemos saber cuál es el módulo que está dañado, cómo podemos estar. Yo lo que no puedo es acceder aquí y poder meterle tensión o poder trabajar con ella como si no estuviese el coche. Es la pena, porque nosotros si tuviésemos la forma de hablar con esa BMS en el mismo idioma que ella sería fantástico porque podríamos comunicarnos y jugar, como digo yo, ¿no? Entonces vamos jugando con ella y es fabuloso porque nos da mucho margen. Entonces eso solo nos lo dan BMS programables, ¿vale? Igual que los controladores de los vehículos, también podemos acceder a ellos, que es otra función que tiene esta máquina, ¿vale? Por ejemplo, podemos ir a pruebas de componentes. No, me tengo que salir, cabezón. Podemos ir a pruebas de componentes y podemos ver diferentes tipos de componentes, ¿vale? Teníamos un chico ahí con la cámara, ¿verdad? Vale. Mira, si nos enfocas ahora, en vez de hablar de los componentes, os voy a hablar de las celdas. Las celdas, ¿os acordáis que os dije que las podíamos comprobar y que son estas, y que hay diferentes tipos de químicas, ¿vale? El kunking este que os hablaba antes, que os va a enseñar ahora el compañero con la cámara, ese kunking lo que hace
es un elemento aparte que a nosotros podemos programarlo de tal forma perdón, que podemos hacer una descarga de la celda. ¿Para qué? Esa descarga la hacemos o bien para recuperarla, o bien para intentar activarla y darle más vida, o para saber cuánta capacidad tenemos en realidad en ella. También podemos medir la resistencia interna que tiene esa batería para saber si está entre unos límites que tenemos, ¿vale? Miramos las tolerancias, 0,2, 0 tal, 0,02 megaohmios, tal, ohmios, perdón. Y sabemos la resistencia interna que tiene esa batería, si está correcta o no. Entonces, si a mí me compensa cargarla o no cargarla. Realmente, lo que quiero que veas es que vean este aparato. Vale, Pablo, vas activándolo y... vale, la conexión, vale. Esto es una celda de un Lexus, de un RX 450, ¿vale? Es la misma química que tendríamos en el Prius, ¿vale? Pero son más celdas, entonces sube la tensión. En vez de, tenemos 9,6 voltios, ¿vale? Y aquí veis que la conectamos con los dos cables de carga de positivo y negativo, los sensores, y aquí nos va a indicar que está a la tensión que está, 8,9 voltios, está un poquito baja, tendría que estar 9,6, y si te arrimas por aquí, vemos la pantalla. Non pasa nada, vémosla aí co vídeo xa está. Aquí podemos ponerle cuántos amperios queremos hacer la descarga, cuánto tiempo, vale, y nos va a dar una gráfica, vamos a ver así, y nos va a dar una gráfica de esa descarga. Entonces nosotros con eso podemos analizar el proceso todo de las celdas. Lo que os decía antes, para cargarlas no tenemos ninguna máquina de estas, sino que tenemos una a mayores, ¿vale? Que, por ejemplo, si no tenéis forma de acceder a ellos, a esas máquinas que nos pueden vender pues, proveedores como Autel, Launch o otros fabricantes, pues podemos comprar un cargador de radiocontrol, ¿vale? De las pilas, porque lo que necesitamos es, según qué tipo de química tengamos en las pilas, en las celdas, pues podemos coger y necesitamos que cargue y que cada pila tiene un ciclo. Ese ciclo hay que respetarse. No podemos cargar, poder puedes, pero bueno, hay que forzarlas, ¿no? Ellas donde están a gusto es en el ciclo que les corresponde de carga, pues si es litio, si es níquel, si es plomo, si lo que sea. Entonces, ese ciclo lo vamos a variar según el tipo de pila que sea. Lo que os decía antes, las pilas son delicadas a la temperatura. Entonces, el vehículo siempre va a priorizar la temperatura de la batería a la nuestra. O sea, es capaz de quitarnos a nosotros frío o calor de dentro del habitáculo y el niño bonito es esta de aquí que está aquí. ¿Vale? Nosotros le damos igual. Entonces, ¿por qué? Porque si, por ejemplo, una batería de estas lleva un impacto, la pinchamos, le subimos mucho la temperatura, o sea, bajamos mucho, se cabrea y puede reventar. Entonces, eso no queremos que reviente, ¿no? Entonces, para que eso no pase, la BMS prioriza refrigeración del sistema de batería. ¿Qué más tenemos aparte de eso? Pues esa refrigeración la vamos a hacer de diferentes formas, bien por aire forzado, ese aire podemos refrigerarlo, bien con un sistema de enfriamiento, pues con unos radiadores, unos chillers o que canalicemos el aire por unos enfriadores para que enfríe esa batería, o bien tenemos un zócalo en la batería con líquido refrigerante para que refrigere también. Y entonces tenemos que mantener siempre eso. Aparte también podemos tener unos headers, unas resistencias, ¿vale? Esas resistencias normalmente no interesa tenerlas porque consumen mucho, son de 5.000 vatios, entonces cuanto más consuman, menos autonomía tenemos en el vehículo. ¿Qué nos puede pasar? Que nosotros, por ejemplo, lleguemos con el coche de un viaje largo, yo le vengo dando caña por la autovía y llego a cargar, lo pongo a cargar y el coche no carga. Eso tiene pasado. Y a lo mejor tengo que esperar pues 40 o 50 minutos a que el coche refrigere, enfríe la batería y después empieza a cargar. Porque yo en el proceso de carga estoy forzando esa batería que coja carga y que se caliente. Entonces, eso no le gusta al coche, ¿vale? El coche lo que quiere es que tener la temperatura idónea en la batería, ya decimos que es una niña bonita, entonces la va a tratar como... Entonces, ella es primero. Que tú tengas que esperar una hora más para que el coche cargue, eso da igual, ¿vale? Hay coches modernos, por ejemplo, que a veces dan fallos de climatización. Yo conozco un caso, un MG, por ejemplo, que el coche no daba calefacción dentro. Y eso era todo porque la BMS estaba indicando que una celda no estaba enfriando. No era culpa de la celda, era culpa de la BMS, el sensor de temperatura que estaba fallando. Pero el coche solo echaba frío por los airadores. El tío tenía un frío que se moría. Y era porque realmente la BMS estaba fallando. ¿Qué pasa? No hay nadie... La BMS no dice que está fallando, porque no está fallando. Ella está leyendo un valor que es erróneo, pero
no lo detecta como fallo, o sea, no tenemos un motorcito allí con el helicóptero, como decía un amigo mío, el helicóptero allí amarillo diciendo que tengo un fallo, no hay ningún fallo, o sea, él supuestamente está funcionando correctamente. Hasta tú que das con eso, ¿qué tienes que hacer? Ir analizando paso a paso hasta dónde llegas para que eso tal. ¿Qué pasa? Si una batería baja mucho de tensión o sube mucho de tensión, tampoco va a querer trabajar. Entonces, vamos sumando cosas, procesos que tenemos que ir siguiendo y que en el taller es muy amplio. ¿Qué pasa? Tenemos que concienciar a los talleres de todos estos procesos. Veis que son muchos componentes, que me podría echar aquí días hablando de ellos, que me encantaría, pero bueno, creo que, no sé, ¿cómo vamos de tiempo? Yo así perdido. Bien, vale. Entonces, invitaros a que por favor, intentéis hablar a los chavales que intenten no ser cambiapiezas, ¿vale? Que vamos a intentar, ahora que viene un vehículo que para nosotros ya está aquí, ¿vale? Que esto no es cambiar piezas porque sí, que vamos a intentar averiguar dónde están las averías, llegar a ellas, diagnosticar, seguir unos procesos marcados, que ahora la información está ahí y tenemos mucho más acceso que hace 20 años, que para conseguir un manual de un vehículo era casi imposible. Teníamos que andar mendigando casi en las casas oficiales para que nos pasasen cosas. Y entonces ahora tenemos herramientas, tenemos información, tenemos el conocimiento y los cursos que damos nosotros y otros ponentes que son muy interesantes, que podemos asistir a ellos y aprender mucho. Entonces, nada, dar las gracias a mis compañeros por la ayuda. Aquí tenemos un alterno arranque también. ¿Quieres explicarnos antes de que nos vayamos un momentinho como tal? Bueno. Sí, bueno, ahora vamos a ver. Nós unha vez que temos a batería, temos que ben mirar por gestionar a carga dela, ou que facemos con ela, porque claro, válenos ter aí almacenada, pero despois se non utilizamos. Entón, neste caso, como temos unha de 48 voltios un Twizy, non podemos traer o motor, porque por logística non podemos, pero hai moitos microhíbridos de 48 que teñen un alterno arranque, vale? O alterno arranque ven facendo función que fai o alternador no coche a combustión. Un poquito máis. Entonces, isto sería un alterno arranque, ben vedes que é a mesma carcasa cun alternador normal e corriente, o que pasa é que está tan cerrada, non teria ventilación porque vai refrigerado por agua. Aquí teríamos a entrada do que ven sendo o líquido do refrigerante e despois teríamos unha salida que iría pola parte de abaixo, pero bueno, pesa porque este ten un núcleo bastante pesado. Aquí os cables de alimentación xa vemos que son para levar intensidade, son tan grandes, vale? Temos unha fuente de alimentación que lle daría 48 voltios e poderíamoslo poñer a funcionar, vale? Ca diagnosis temos a función, non sei se podes darlle aí para que vexan na pantalla, no que poderíamos comprobar fora do coche ou dentro do coche, vale? Pineando aquí directamente no conector, unha alimentación a masa can high e can low, directamente podemos poñelo a funcionar, vale? Cos 48 voltios, giraría, isto a través dunha polea inversora, con correa poderíamos facer a función de arrancar o motor térmico, incluso desplazar o coche a través do motor térmico e caixa de cambios, ou generar electricidade, vale? No coche, nos que non interesa que sería cargar a batería 48, ou esa de 12. Claro, nosotros, por ejemplo, aquí lo podemos hacer, lo que se indicaba él, con la máquina podemos entrar. Veis que os da varias funciones, nos da prueba de compresor, por ejemplo, un compresor eléctrico podemos conectarlo, podemos hacer una prueba de batería de 48, podemos hacer prueba del motor, que en este caso sería entonces del cargador de CDC, de WC, de la prueba PTC, de la resistencia de esta de aquí de calefacción, ¿vale? Todo ello hay que meter tensión, ¿vale? Tenemos que tener una fuente de alimentación potente, ¿vale? Como si fuese una batería, y luego podemos pinearla en lo que es el pineado de cada módulo. Aquí en el alterno arranque que os está hablando Pablo, lo que hacemos es, entramos en la prueba de motor de 48, ¿vale? Veis que no nos da muchas opciones, ¿vale? No tenemos todos los alterno arranques que hay, por ejemplo, de PSA o tal. Lo que sí que por ejemplo, es de Audi, ¿vale? Y sería el H, si no me equivoco. ¿Vale? Entonces, entramos en él y volvemos a lo mismo. Nos da dos tipos de pruebas. Nos da un escenario 1, que es así, encima de unas mesas, con todo el equipo necesario, con el equipo de diagnosis, el alterno arranque, y una fuente de alimentación de 48 voltios, pero que tiene que tener amperaje, ¿vale? Por ejemplo, si hiciésemos ahí los puentes a lo mejor con la batería,
andaríamos justo a los amperios, pero bueno, podría valer. ¿Vale? Y otro escenario que es en el vehículo, ¿vale? Ese escenario en el vehículo es para comprobar si está todo funcionando. ¿Qué pasa? Si lo tenemos fuera y hemos hecho una reparación de ese alterno arranque, podemos comprobar que antes de montarlo en el vehículo puede funcionar correctamente, no nos va a dar averías y que funciona bien, tanto en carga, haciéndolo girar bien con una polea y un motorcillo, o bien dándole a arranque, ¿vale? Entonces, aquí veis que... Uy, perdón, le he dado al revés, se va a enfadar. Vale, entonces al ponerlo a generar corriente, a generar movimiento, nos va a consumir batería de la fuente de alimentación, ¿vale? Y aquí veis lo mismo, o sea, es el mismo procedimiento. Hay que pinearlo, ¿vale? Con los mismos cablecitos y lo pineamos, como nos indica, ya veis que es todo lo mismo, o sea, can high, can low, masa y positivo. Y después le metemos con una fuente de alimentación tensión a los dos bornes, es continua y es trabajar con ello, ¿vale? Nada, poco más que deciros. Tenemos después, claro, lo que os decía de, por ejemplo, el Mercedes conseguimos cambiar el módulo aquel que os comentaba que estaba estropeado y al final donde estaba fallo era la línea H-Bill. La línea H-Bill es una línea que os comentaba que comunica todos los módulos que van entrelazados del vehículo y que es la línea de seguridad de ese vehículo. Si falla el aislamiento, si falla el detectar algo, pues esa línea se va a cortar, nos va a cortar la alta tensión y el coche no va a poder activarse. Nosotros no podemos diagnosticar, nos va a dar fallo de H-Bill y nosotros con la máquina de diagnosis no nos va a decir tienes el fallo en el inversor, en el H-Bill del inversor, o tienes el fallo en el compresor del aire. Eso todo tenemos que ir siguiendo, tenemos que ir diagnosticando paso por paso dónde va a estar la posible avería. O sea, que son averías que a veces parecen sencillas, que parece que con la diagnosis tenemos la vida solucionada y para nada. ¿Por qué? Porque todo tiene un proceso y vamos a tener que seguir buscándonos la vida para poder encontrar la avería. Vale, ahí tenéis el Kunking. Yo creo que llevamos ya 2 días intensos y es hora de que nos despidamos, ¿verdad? Dar gracias a Paco y a Pablo, pedir un fuerte aplauso para ellos. Y si tenéis alguna pregunta, si mejor hacérsela a ellos. Rapidiña, ¿alguén quere preguntar algo? Pois moitas grazas aos compañeros da Xunqueira. Muchas gracias. Recollemos, para rematar a xornada, farase entrega dos agasallos por parte da organización aos relatores da mañá, polo que pido, por favor, se vayan achegando ao escenario. Recordade que hai que asinar antes de marchar, están as follas de firmas na zona de sinaturas. Dou paso a Ramón Arís. Moitas gracias, Bego. Vamos a facer o acto de clausura deste Congreso de Mobilidade. E chamo, pois, aquí a que veñan, pois, a dar o peche do Congreso o director do CIF Fontecarmoa e ao xefe de Departamento de Transporte e Mantemento de Vehículos do CIF Fontecarmoa e o director do IES de Vilalonga e o xefe de departamento do IES de Vilalonga. E tamén Ignacio Castro San Martín, que é o responsable da formación do profesorado de transporte e mantemento de vehículos en Galicia, e que tamén nos vai acompañar neste acto de clausura.
Hai algún responsable de Movify aquí na sala? Non están os de Movify. Teño o coche aí, pero bueno, se deberon marchar. Bueno, pois vamos a facer, en primeiro lugar, entregarlle aos relatores de hoxe da mañán, que estuveron aquí traballando, e entonces chamamos a Iván Riobó Carballo, do CIF Valentín Paz Andrade de Vigo. Entrega Ignacio Castro Samartín. No. Forte aplauso. Agora, José Manuel Carbia Pichel, do CIF Politécnico de Santiago. Entrega o jefe de departamento do CIF Fontecarmoa, Álvaro Rodríguez Díaz. Chamamos ahora a Pablo Vila Pardo, do CIF A Xunqueira de Pontevedra. Entrega Jesús de Andrés Vázquez, director do CIF Fontecarmoa. No. Bueno, pois agora vamos a entregarlle un agasallo para o director dun centro educativo que sempre colabora con este congreso dunha maneira firme e decidida e sempre ten un detalle con todos nós, sempre de axuda, sempre de compromiso. Chamamos a Juan Miguel Carballa, director do CIF Montecelo de Pontevedra. Entrega Rafael Domínguez Piñeiro, jefe de Departamento de Transporte e Mantemento de Vehículos do IES de Vilalonga. Pues muy bien, muchas gracias. Bueno, y ahora vamos a cada unha das personas, vamos a dedicar unhas palabras pois para despedir este congreso. Vamos a principiar polo xefe de Departamento de Transporte e Mantemento de Vehículos do CIF Fontecarmoa, Álvaro Rodríguez Díaz. Hola, moi boas tardes. Bueno, boas tardes a todas e todos. É o remate deste terceiro Congreso de Mobilidade Sostible na FP Galega e quería comenzar agradecendo a todos vos, o profesorado e alumnado, que viñestes, participastes, colaborastes e fixestes posible que este espazo estea vivo. Este Congreso non é solamente un programa cun relatorio, uns obradoiros, exposición e moito máis. Un punto de encontro onde se xeneran novas ideas, imagínanse novos proxectos e construese, sen facer tampouco moito ruido, a FP que queremos nos vindeiros cursos. É importante, a importancia deste tipo de congresos non se ve a simple vista.
Non hai unha táboa, non hai un indicador que exista, non se mide nunha fotografía, pero está aí. Está nesas ideas, nesas alianzas, neses contactos que se abren, esas portas que se desatrancan, están na, como decilo, pois na motivación que levamos de volta á aula. Por iso é importante tamén defender este tipo de actividades, de todo o que se excusa en poñer, por exemplo, unha excusa de que non o ve, porque realmente a innovación, a colaboración e o compromiso educativo non se ve a simple vista, son os intangibles o que move unha organización. Por eso, simplemente agradecer que nos acompañedes neste camino e sigamos construindo formación profesional. Gracias de novo. Moi ben, moitas gracias. Moitas gracias, Álvaro. E agora será o seu director, Jesús de Andrés Vázquez, o director do CIF Fonte Carmoa, que vos dirixa unhas palabras. Bueno, boa tarde a todas e a todos. Simplemente reiterar, bueno, somos o centro colaborador que sempre, bueno, é importante nestes actos axudar dende todos os ámbitos que poidamos. Darvos as gracias a todos os profesorados, centros implicados, alumnado e sobre todo as empresas que nestos sodes fundamentais a hora da formación e a empregabilidade dos nosos alumnos. Por lo tanto, grazas a todos, ao recoñecemento, á organización deste evento, animar a que siga este congreso celebrándose nun entorno tan maravilloso e, evidentemente, tamén darlle gracias ao Concello polo espazo. Simplemente eso, agradecervolo e que vos houbera sido plácida asistencia e con perspectivas de futuro. Gracias a todos e a todas. Moitas gracias, Jesús. Bueno, pois Jesús o nombrou, Jesús o citou, isto é unha actividade formativa do profesorado e o responsable das actividades formativas do profesorado de transporte e mantemento de vehículos en Galicia, Jesús Castro Samartín, Ignacio Castro Samartín, vos vai a dirixir unhas palabras tamén para agradecer a vosa presencia aquí. Hola, bo día. Agradeceros tamén a vosa participación. Desde a Rede da Formación somos conscientes do enorme esforzo, pero da importancia que ten actividades como esta. Como dixeron antes, estas actividades son un enorme muestrario. He contado 37 marcas expoñendo aos seus produtos. Xunto coas conferencias e os obradoiros, esperamos que de aquí saian moitas ideas para futuros PFFPs ou necesidades formativas que nos fagades. Quero agradecerlles aos directores do Fonte Carmoa e do Vilalonga polo seu apoio e aos xefes de departamento dos mesmos centros pola súa implicación, que sin seu esforzo isto non sería posible. Pero, sobre todo, a todos vos, porque por moito que fagamos nós, se vos non estades, isto non serviría para nada. Gracias a todos. Muchas gracias, Ignacio. Bueno, e agora voume saltar un poquinho o protocolo, porque tendría que pechar o director do IES de Vilalonga, pero vamos a que peche o jefe de departamento de transporte e mantemento de vehículos do IES. Entonces, dedícalle, Gutier, por favor, unhas palabras ás persoas que están aquí para a despedida e despois o teu jefe de departamento do teu centro, que o peche el, vale? Bueno, moi boa tarde a todos, vale, todos e todas. Ao final creo que saiu todo ben, estamos moi orgullosos deste congreso, tamén do voso acollemento, vale? É un congreso no que se reflexa o bo facer dos galegos, non? De como se fan as cousas. Sumamos de aquí, sumamos de alá, para despois obter un resultado multiplicado, non? Entonces, para esa suma, a min gustaríame agradecer a cada unha das persoas que fixo posible este evento, non? Desde as empresas,
que nos traen as súas innovacións, vale? Os ponentes, a xente dos talleres de emprendemento, tamén os expositores que tivemos aí, as diferentes actividades que se fixeron, a carreira Emotion. Entón, gustaríame agradecer a toda esa xente que participou e, despois tamén a xente da organización, non? En principio, o que nos toca máis de cerca, non? Un agradecemento especial para o Departamento de Automoción, para o centro que tamén nos botou unha mão bastante importante, para a Consellería, para os outros centros que tamén trouxeron innovacións para mostrar. Quería darvos un grande agradecemento por facer posible isto, tamén o alumnado do IES de Vilalonga, que tamén colaborou para que isto saíse adiante. Pois finalmente tamén agradecervos a vos, os que viñestes a este congreso. Esperemos que fose de proveito. Vémonos para a seguinte edición. Pois moitas gracias, Gutiérrez. E agora sí, moitas de vos estades esperando o discurso do xefe de Departamento de Transporte e Mantemento de Vehículos do IES de Vilalonga, Rafael Domínguez Piñeiro, que está con unha sonrisa preparado para darvos o seu speech de despedida. Adiante, Rafa. Bueno, pois nada, gracias por esta oportunidade, Ramón, pero eu nada máis que empezo pedíndovos perdón polos fallos que pudemos cometer na organización, porque este ano foi un reto, nos, aunque sea o terceiro congreso, supuxo empezar con a organización nova totalmente, cambio de lugar, cambio de, aunque teñamos as persoas parecidas, hai que mover moitísimas voluntades, por decir de alguna forma. E, tuvemos fallos, nos un punto fuerte era a comida. Onte xa vistes que tuvemos un pouquiño de... non fixemos aínda, non lemos as encuestas porque non fixestes, pero seguramente que nos vai a parecer algo de millorable. Po ano vamos a aprender. Non foi por nada, porque é que asistimos moitísima xente, entonces temos que cambiar o formato do tema. Foi unha evolución. Antes, cando podíamos estar sentados, podíamos disfrutar de outro tipo de comida, e agora temos que ir a esta comida rápida para poder facela en hora e media, 2 horas. Esa é unha das cousas que creo que nos unen a todos e vai a mellorar. Despois, o que vos quería tamén era agradecer a todo o profesorado de Galicia, porque non hai ningún centro de Galicia que non viñera nadie, o sea, sempre estamos representados. Hubo centros grandes que tocaba ya con evaluación se non poderon estar, pero todos fixeron partícipes deste acto. Agradecer a colaboración dos distintos departamentos de todos, e o que queremos é que nos surtades de ideas tamén para avanzar. Isto empezou como un foro de innovación, pero agora é un congreso de mobilidade. O sea, mobilidade temos 50.000 frentes abertos, e hoxe fomos recollendo de algunhas melloras para o ano, de sugestións, de probas. Vamos a tratar de facelo aínda máis práctico do que era hasta ahora, con máis actividades que se poidan ver, sobre todo relacionadas coa automoción, claro. E despois, o que me queda, é dicirvos que estamos abertos para o que queirades facernos, casi todos nos conocemos, sempre as críticas son benvidas. A min gústame as críticas, as positivas e máis as negativas, porque aprendo máis das negativas que das positivas. Sobre todo, este é un congreso que está feito para FP, esas dúas letras que me gusta dicilas sempre, FP é dúas palabras, formación profesional, porque é o que estamos, é o noso de día a día, vale? É un dos temas, a nosa rama de automoción, por suerte, está evolucionando de forma moi rápida, moi ligada sempre ao desarrollo das novas tecnoloxías, entón fainos ter que estar espabilados. Están salindo todos os días innovacións, todos os días sistemas novos, e non podemos escaparnos de aí. E creo que estes encontros, estes puntos de encontro, como son o Congreso é bo para iso. Despois, empezar cos agradecementos, pois teño que agradecervos ao profesorado, ao alumnado, aos departamentos de todos os sitios,
os organismos como o Centro de Gallego de Innovación de Eduardo Barreiros, porque é que nos fai posible isto que boto con a man, a organización da carreira, que é un tema que está indo a máis tamén e temos que fomentala. Quero agradecer especialmente ao Centro de Fonte Carmoa, porque lévanos Álvaro, aunque agora vai vir para Santanós, que era a nosa sucursal, agora xa ven outra vez, pero sempre a disposición que tuveron tanto a dirección como os compañeiros do departamento e todo para botarnos unha man. O feito está que o premio que nos deron a innovación este ano, co que tiñamos aí afora, se non chega a ser por a parte dele non éramos capaces de chegar a tempo. E despois, a disposición da parte da Consellería, da Dirección Xeral, que sempre colabora con todo, os compañeiros que representados por Ramón, máis por Ignacio, que estes días, vos vedelo dir aquí, pero teño correos de Ramón ás 3 da mañán. Quere dicir que non é que teña un bote que me manda ás 3, é que estaba facendo en línea. E despois, o grande esfuerzo que pasaron os... Estades 8 compañeiros, non? Ou 6? 8. Todos os días con cada detalle, que nos pode quedar algo atrás, pero vai evolucionando, vamos. Despois tamén quédame agradecerlle ao Concello de Sanxenxo, pero en todos os departamentos, porque desde o alcalde hasta o último concelleiro colaboraron, vale? A Consellería de Medio Ambiente, a de Turismo, a Alcaldía, iso, a de Cultura, no nombre de Nati, que quero darlle un agradecimento especial, porque fíxonos toda a coordinación, a Policía Local, que tamén estuvo sempre para o que pedamos, o Grupo de Emerxencias de Sanxenxo, ao Club Náutico, na súa, o que é a directiva, e especialmente tamén a Pintos, porque é o que nos está soportando o café e máis todo isto, polo traballo que puxo e máis que non nos falla nada. Máis agradecimientos, pois, ao noso departamento, especialmente a Eliseo, máis a Mancio, a Cebro, a Marcos e, sobre todo, a Carballido, que debe estar chegando aí de traer coches. Non me queda nadie. Quédanos despois a Tatiana e a Aitana, que tamén puxo o seu grano por a parte de inglés que lle toca. E, bueno, no nombre tamén do director e dos restos compañeiros que nos apoian en todo, e iso. E darvos as gracias por isto, e que esperamos vernos na edición do 27, que estamos empezando a partir de hoxe. Supoñemos que teremos que cambiar o escenario para poñelo un pouco máis grande porque se nos fai pequeno, pero, bueno, estamos abertos ao que falábamos antes. Moitas gracias. Pois, evidentemente, para min é unha sorte que Rafa Domínguez peche o acto porque el se acordou de todo, sin necesidade de papel ni nada, foi agradecendo a cada un de vos, a cada unha das persoas, dos organismos implicados, Centro Galego, Consellería, Real Club Náutico de Sanxenxo, etc. Eu reitero o agradecimiento e engado unha cuestión importante. Moitas gracias a eses profesores e profesoras que son as 9 menos 5 e as 9 da mañán e fan acto de presencia aquí. Non é fácil chegar, están ali esperando, chegan, se sentan na súa silla e fan que o congreso principie. Iso é moi importante. E máis importante, ou igual de importante, é que hoxe esteades aquí na clausura do congreso. Si estuvemos no inicio, estamos no final e isto é importante para todos e para todas. Un fuerte aplauso para vos por estaros aquí. Gracias.